Gracias pola vosa presencia. Espero que vos sexa moi gratificante esta xornada, tanto como a ilusión que puñemos nós en organizala, non? Porque, por unha parte, encaixamos esta actividade dentro de un programa anual que temos desde o CEIDA sobre mulleres relevantes no territorio da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, non? Obedece a que nós estamos nun territorio que é Reserva da Biosfera, unha das 7 que hai en Galicia, que supoñen a terceira parte de todo o territorio do país, a única que hai na provincia da Coruña, pero que incluye todo o territorio que rodea a cidade da Coruña hasta o límite coa provincia de Lugo, onde enlaza xa directamente con Terras do Miño, que é outra reserva da biosfera que enlaza co de Ancares e así sucesivamente coas asturianas e que leva un proxecto no que levamos traballando o tempo de crear unha rede de reservas da biosfera atlántico-pirenaicas, da cal xa están feitos os estatutos e que ten moitas en Asturias, queda no Soco de Cantabria, pero hai unha no País Vasco, e nos Pirineos hai así moi relevantes, algunha coincidindo con parques nacionales como o de Ordesa, non? O CEIDA é unha parte importante da Reserva da Biosfera. Un dos nosos compromisos é axudar a divulgar que as reservas da biosfera son unha oportunidade para os territorios que son declarados como tales. Por exemplo, a nosa se caracteriza porque ten un programa alimentario suficientemente potente como para que recibira o premio de Nacións Unidas como a mellor experiencia a nivel internacional en xestión de reservas da biosfera. Todo dentro da reserva da biosfera está a sede da maior empresa textil do mundo, que é Inditex, e no comedor de Inditex comense produtos alimentarios de proximidade da reserva da biosfera, boa parte deles en ecolóxico, non? E nós somos o centro de referencia en educación ambiental e somos a sede administrativa da reserva da biosfera, non? E dentro da nosa programación a importancia de recoñecer o papel das mulleres é moi relevante. Entonces todos os anos recollemos a algunha muller que está vinculada con este territorio e que son moitas e dunha valía excepcional, desde Emilia Pardo Bazán a María Casares, etc. etc. E neste caso en concreto, a título personal, e métome en terreo de confidencias, a título personal é especialmente relevante porque Luisa e máis eu éramos íntimos amigos, non? Conocémonos dando clase eu como catedrático de Biología e Xeoloxía e ela no departamento de Galego no Instituto de Sada. Coincidían no departamento de Galego ela e Pilar Pallarés, Premio Nacional de Poesía, o sea, como para que alguén fale mal do ensino público, non? E tivo a desgracia de unha morte absolutamente infortunada de unha meningitis cabalgante que a deixou tirada en 2 días, non? Pero quedou tempo non para todo o que podría dar de sí unha muller tan nova, pero sí como para que deixara unha obra suficientemente relevante como para que teñamos tempo para falar dela, non? E a maiores deso, a primeira ponente de hoxe, postos a falar de vínculos, eu ainda conservo unha camisa blanca que me regalaxe en Barcelona que compraras en París, que decías que me sentaba mellor a min que a ti. Seguramente a mí non, claro. Cando fuches a dar unha conferencia a Caixa. Exacto. Pois mira, non lembraba eu eso. O sea que tamén pode haber retornos, non? Ainda que sea tarde. Con esta reserva da biosfera podemos ir comer gratis, por exemplo, a Inditex.
E claro, a estatura intelectual de Marga... Inshallah, que non me lembro disso. Pero bueno, se fora convidado pola Caixa... Falábamos do viño de Hermitage, que quedaches ben gracias a min. Ah, sí, porque coñecías o viño, eu non. Claro. Ah, vale, tampouco me lembro. Vale, non, creo completamente. Son Bruselas, cando fuiches con Vázquez Montalbán. Ah, claro, pero eso foi, claro, eu quedei ben con outras persoas. Ah, vale. O sea, citeite, digamos. Sí. Vale. Entonces... Montalbán, cando non foi en Bruselas, foi en Ámsterdam. Foi en Ámsterdam, é verdad. E, bueno, a verdad que inicialmente nos conocémonos por motivos políticos, porque Marga deu a Coruña a sentar as bases da fundación do nacionalismo galego no tardo franquismo, non? E era xa nesa época unha poeta moi relevante, dirixeu como xornalista, dirixeu a nosa terra. Cando estaba estas anécdotas personales que contou Barcelona, ela estaba dando clase na Universidade de Barcelona e logo foi chamada para crear a Facultade de Xornalismo da Universidade Galega, non? Da Universidade de Santiago de Compostela. E é unha cineasta, unha crítica de fotografía moi relevante e unha cineasta con un cine combativo cheo de premios, non? Que reflexa desde a importancia dos galegos na historia recente de Europa, a toma do buque Santa María, que aunque está reflexado como unha acción portuguesa para denunciar a ditadura de Salazar, realmente o comandante en xefe era galego, ou Lister, ou o traballo das mulleres nas fábricas de louza e o empoderamento das mulleres e o que significa ser muller e as consecuencias que iso trae como merma social e a necesidade de empoderamento, non? E membro da Real Academia Galega da Lingua e tamén amiga de Luisa. Entonces, con toda esa bagaxe, pensamos que dificilmente podíamos atopar unha persona máis interesante que ela para comenzar esta xornada. O sea que, Marga, quedamos nas túas mãos. Grazas, Carlos. Bueno, isto parece un tópico, pero sabedes que é a presentación dun amigo. Por lo tanto, moitos dos adxetivos borrados xa, porque non quero defraudar expectativas. É verdad que era amiga de Luisa, é verdad que nos costou algúns anos que a escolleran como persoa a quen se dedica as letras galegas, pero tamén é verdade que, e a pesar da súa morte moi nova, agora empézase a estudar en profundidade a Luisa Villalta. Por que? Porque nos 90, bueno, ela empeza antes, despois falarán dela quen sabe máis a nivel biográfico, pero cando ela comeza a publicar Música Reservada, despois Ruído, que é un libro fundamental no xiro da súa poética, as obras de teatro que foron moi ocultas porque non se chegaron a representar, estudounas no seu momento Lino Braxe, editado pola Alexandre Bóveda, pero tamén quedaron aí. Por que? Porque non había realmente vontade de estudar a literatura galega e menos a literatura galega feita por mulleres. Entón, hai unha gran obra que neste momento, e vai haber o simposio ao redor de Luisa Villalta 19 e 21 de novembro, como sempre se remata máis ou menos o ano con ao redor de un acto, digamos, que convoca a persoas estudosas da obra das letras, e coido que neste momento se reeditou toda a obra e que Luisa vai ter un lugar de honra absolutamente traballado, nada agasallado, non é ningún agasallo, porque é unha obra inmensa a nivel de pensamento, a nivel de creación, a nivel político e social. Por lo tanto, que máis pode dar unha persoa de si, non? Falecendo tan nova, ademais. Dicir que é unha perda que ao mesmo tempo
obviamente vamos a partillar como o que estamos agora facendo, non? Pois sabedes que como estou agora dicindo tempo, media hora, dixestes, avisade, non? Porque agora empezaba xa a divagar. Non, porque fago unha cantidad de excursións e aquí como un sitio que se presta, pois podo facer 3 excursións e non chegar nunca a decirvos o que quero. Bueno, media hora a partir de agora, ou xa coa extensa presentación a partir de agora, non? Bueno, máis ou menos. Ben, estamos falando dun autor, o que chamamos unha autora, neste caso situada nunhas coordenadas temporais históricas e precisas, moi precisas, que engarza con toda a tradición das intelectuais na praza, comezando por Rosalía, obviamente, as que van cara ao espazo público non pedindo permiso para ir cara ao espazo público. E eu agora a película que vos dou unha primicia, pero que non saia daqui, a película que rematei e que se estrenará o 22 de novembro nos cinemas, antes irá ao festival que xa pediron, ao Festival de Sevilla, que premiou Nación, premiou a das mulleres da Pontesa, a das mulleres no traballo industrial. Aí hai unha performance de Mónica de Nut con un poema de Luisa que, bueno, agora xa me estou saltando, pero bueno, que ten unhas estrofas que vos leo agora, cara a fin, que dice pregunta... Isto é cito e a miña... vale. Pregunto outra vez a cada un que pasa se de verdade son unha muller, o que é iso, se me enganaron sempre ou teño algún camiño. Estou falando dos anos 90, O camiño fíxoseme estranxeiro, estou perdida, nen meu, porque teu, nen na imaxe, porque non sei que levas no fardo do corazón. Pero se non me ves, es ti quen erra. E neles agroma, se vedes neste pequeno fragmento, algo que a mí me interesou moito sempre de Luisa, que é andar. Obviamente, despois me referiré a Andar a cidade, que foi unha dos seus materiais poéticos máis interesantes. A fisicidade do corpo en movimento, que asexa, sente, pregúntallas máis, formando parte da multitume, así vou eu formando parte o libro coeditado por Eva Veiga e Pilar Pallarés, recolle este verso, e formando parte, polo tanto, da multitume para levarnos cara a negación do recoñecemento sobre o maltrato simbólico e real, imaginario ou non sobre o corpo das mulleres, sobre o corpo individual e social, a nación, importantísimo na obra de Luisa, sobre o desexo como parte da loita pola igualdade. Isto ahora estou no dicindo porque xusto o desexo como parte da loita pola igualdade, que nunca se trata, sempre parece que se resuelve con igual trabajo, igual salario, que despois non se fai, claro. Pero é o lema da película que se estrenará o 22 de novembro, que se titula Prefiro condenarme. Entonces, loito por igualdade, aínda está inédito un caderno dela, improntos eróticos, que agardo que se publiquen, e que vos leo algúns versos de ese poemario. Por lo tanto, en principio, para a maioría de vos tamén, outra primicia. Como vedes, estou vendendo peixe dunha maneira forte. E vos leo do octavo un fragmento. Abrir a boca en ti, onde as estrelas configuran a constelación dos nosos nomes, abrandar a vontade que nos puxe implacablemente para os extremos opostos con esa forza de non sermos nen eu ti, nen ti eu. Interesantísimo tamén isto. Porque iso da fusión amorosa e todas as mandangas do romanticismo foron nos acribillando ao longo do tempo. Por tanto, esta defensa da... Agora fago outro pequeno excurso, disculpade, pero é o último. Esta defensa da persoa como tal, mesmo na relación máis íntima, e hai que non sei se é libro, da Alain Badiou. Se é libro non é moi extenso, porque xa non está para algún... pero sí que se chama Reinventar o amor, en que defende precisamente, fai un ataque furibundo e crítico a toda esa idea do amor romántico e defende a diferencia absoluta que nada deso e localizas, hai moitas cousas que despois ao ler os textos literarios de Luisa e textos de hai décadas agroman,
Por lo tanto, tiña esa capacidade de anticipación que é un talento que ela mesma seguramente non sabía de onde viña, non? Porque o que pasa con este tipo de cosas. Bueno, asistimos, como sabedes, neste 24 a recuperación, e vos lo dixen, no espacio público dunha das figuras máis representativas, singulares e complexas da cultura contemporánea galega. Vou tentar ler para que Carmen non me... Eu saquei un reloxo para ver a hora, pero non sei que fixen con ela. Xa está, nada. Porque esta é outra das... da cultura contemporánea galega. Como sabedes, son moitos os itinerarios e os traballos que se fixeron, que se construíron desde a obra de Luisa. Penso que parte das mellores itinerarios de recorrer esa cartografía que ela foi definindo na súa obra están na web precisamente da Asociación Alexandre Bóveda, que podedes consultar. E convido-vos a que... hai xente que traballa en turismo aquí, ou había alguén que comentaba desde a información que podía haber. Bueno, pois se alguén traballa en turismo ou coñece a xente que traballa en turismo, que non deixen de pescudar e de facer esos itinerarios. Son moi ricaces a nivel morfolóxico e a nivel que desas paradas que se van facendo e recuperando textos de Luisa que se refiren a esos sitios. E está feito en moitos casos. Despois xa se engade todo o que seña necesario según os públicos que vayan. E experimentar estes itinerarios ten moito que ver tamén con toda a obra de Luisa. Isto andar, isto de pasar pola experiencia das cousas para despois, no seu caso, transformalo en obra poética. E aquí vou tomando outro tipo de entrada que ten a ver co velado e cun dos territorios máis representativos da poética de Villalta, que é a cidade. Ando arredor da mente o asfalto... non arredor da mente. Arredor da mente o asfalto tece sombras delgadas, por onde os pasos se abrazan ao escuso e estican longitudes, impedidos de volver sobre si mesmos nen sobre min, a causa de algún mal de río escondido nas veas da cidade. Obviamente ao Monelos. Por onde aí se pode ir, pois, ao documentario de Ases Huerta, aos lugares por onde antes pasaba, se poden facer moitas derivadas a partir de Luisa. Da cidade pola que nos leva da man a nosa singular flanés, facendo corpo con outras autoras como Laura Elkin, pianista, traductora, cantante como Luisa no seu momento, de máis nova, que feminiza e usa o término flanés pola primeira vez na súa obra en 2016, Women Walk the City, e nos explica que a paseanta, calquera paseanta, fixademos que hasta agora o nome que se utilizaba era flaner, o masculino, que era o bodelariano, que a paseanta, calquera paseanta, aínda loita como Luisa por ser vista. Unha paseanta, e a citamos desde unha estudosa da Universidade Oberta de Cataluña, unha paseanta que existe cada vez que nos desviamos das rutas que foron trazadas para nós e nos aventuramos en procura dos nosos propios territorios. Por veces, ao seguir os pasos de Luisa, ouvimos ecos do Benjamin do libro das pasaxes. Ela tiña inmensidade de cadernos de notas das súas viaxes, incluía París, obviamente, Dublín, e dos seus apontamentos sobre Baudelaire, porque el Fleur du Mal nos revela que a cidade é material poético e que, como para Luisa, a resonancia música-poesía é o diferendo que procura na escrita. Baudelaire, Luisa. Vamos no Arrabalde, onde colgan de casiñas discretas as persianas, abrigo de lusurias secretas, cando o sol implacable desata o seu castigo na cidade e nos campos sobre as tellas e o trigo, este é o flaner bodelariano. Vamos a Luisa. Mentres as oficinas clausuran os horarios, abren as ruínas o comercio da carne, todo a mesma noite no seu día. Verso con fotos de Maribel Longueira, como coñecemos, que tamén foi reeditado, onde a sororidade agroma como réplica a negación total ao corpo mercadoría que usan todas as clases sociais. O patriarcado, o seu poder, pervive porque é transversal e tamén atinxe o femenino. As mulleres somos e fomos grandes transmisoras en comportamentos, actitudes, sumisión afectiva por aí adiante ao patriarcado, valores do patriarcado. Luisa non exercita a ollada compasiva. A palabra ten arestas, é dura, non acepta a conversa. Unha práctica que doito recoñecemos nas súas columnas para a prensa, das que vos vou falar un anaco porque é un tema menos tratado, e porque, obviamente, por razóns da miña orixe xornalística, e porque
ela foi columnista e ela traballou en público. Foi columnista, que é o que eu analizo máis, porque xa son pezas seriadas que che vai, como se prolongan no tempo, ten unha serie de constantes, pero tamén fixo moito artigo de divulgación ou moito artigo incluso especializado en diferentes soportes, e mesmo chegou a facelos en prensa de información xeral, non? Unha práctica, como os digo, que recoñecemos nas súas columnas para a prensa das que vos vou falar. Cito un pequeno texto dos que fai para determinados eventos tamén, neste caso me parece que é para, non sei se poño aquí, pero supoño que sí, porque despois non confío nada na miña memoria. Bueno, cito: a lingua encheume de forza para solventar tanto pasado magoado, para coñecer un futuro que ninguén máis que a nós pode construir. Vai poder construir, o que pon ela mellor, para desfrutar dun presente que somente depende da dignidade día a día merecida. Dende entón, a lingua encheme de min. En apenas 5 palabras, fixadvos ben, a lingua encheme de min. En un texto breve para permanecer sempre, a non eleizón, chamase o texto, do ano 2001, ofrécenos o bálsamo para a ferida, a lingua a enchernos de nós desa dignidade día a día merecida. O pasado magoado, construir o porvir, o dereito a disfrutar do presente son 3 aspectos, 3 doas de colar en movimento que conducen a súa obra literaria de pensamento didáctica cidadá. Poderíamos aplicar estas 3 doas a un dos motivos que a activan e a inspiran como feminista, o que demos comezo a esta fala, o corpo da muller, o corpo que anda a rúa e observa, o corpo que reflicte sobre si mesma. E voume a ritos de resistencia, en ruido, na obra, e cando ela di, isto é poesía, un ruido provocado, non ornamento sonoro, arabesco para a ponta dos dedos, innecesarios encaixes para a alma dormir ou sentir a levedeza da onda cando apenas chega a romper. Provocación de boca que ten fame. Isto. Ruido é unha obra considerada pola crítica como un xiro na escrita de Luisa Villalta, mas a muller con corpo, con iso que el Exixu insiste en que é o que nos permite odiar, amar, sentir fame, confrontarnos, etc., xa atopamos en textos moi anteriores, como no que publica na revista, naquel momento, Revista Galega de Mulleres, Festa da Palabra Silenciada, no ano 1992, ora revista feminista galega, porque son múltiples os vestixios, as pegadas que nos agasalla para saber do proceso que a leva até un resultado. E o texto que se publica no ano 92 en Festa da Palabra Silenciada titúlase As damas que antano cantaron. Cantar o cantar das damas que foron, coas neves de antano e a soga ao pescozo, suicidas por sobreviver, santas de levitar, loucas de corazón, coas palabras torcidas cantar como a agua nas estalactitas do olvido. Surxiron das telas, das 12 estelas perfumadas en que envolven os sentidos. No pensamento os paxaros asubiaban boleros. Eran nais e criadas coas más vermellas de esfregar e non bandeiras. Palabras de conformidade tiveron, señoras da navegación subterránea. Tamén tiñan corpo. Ese corpo burdel cos veludos vermellos cambiados por fitas verdes de seda, meu señor. E sí, palabra Penélope da espera. E alma para comprender, sen precisar de ensinanza, silencio, rico e alimento torrencial para amamantar greix enteiras. Así foron feitas carne de multiplicar e de verlo. Por iso agora quero e empeza a reivindicación. Cantar o cantar dos cantares, de Safo Alceo, a sabiduría e sabiduría con Afrodita nos mares incitantes, etc. Pero fixados que estamos nun texto, ainda que é curto, non vou a rematar de ler, nun texto que remata con unha adicatoria citando a Rosa Luxemburgo, obviamente a Marie Curie, a Rosalía, a Flor Vela, a Dolores, a Virginia, a Simone, e porque nunca os seus nomes se esquezan ninguén de cantar Frida Kahlo. Quer dizer que entran no presente, como sempre, con esa chamada interna a construir o futuro e que podemos construir. Portanto, sempre hai... E isto tamén, isto que vos acabo de decir, é a estrutura que ten nas súas columnas. O sea, toca os temas
máis violentos, toca os temas que doen máis, pero sempre hai unha saída, que é o que realmente tamén xustifica o bon xornalismo, porque para seguir afundíndonos na lama xa sabemos como facelo, non? E facemos un par de apuntamentos biográficos, inda que casi, bueno, despois se tratará deso, pero bueno, sabemos que estamos falando de alguén que nace na Coruña dunha familia de clase media, no 57, o pai é profe mercantil, a mãe estuda comercio, que ora vou facer algo moi xeral que a mellor é un erro, pero non me importa, a imperfección forma parte de todo o que facemos, porque senón sería un aburrimento absoluto, non? E entón, a miña tia Amalia, a miña familia por parte de pai, que é coruñesa, tamén estudou na Escola de Comercio e pasou por aí moita xente, que despois meu tío Quique, que despois foi para estatística, polo tanto, e as mulleres, que miña tia Amalia xa morreu, bueno, e as mulleres formábanse en algo que obviamente lles daba moitas posibilidades de traballo, por unha banda, e a mãe de Luisa, eu coido que non chegou a traballar, non? Nunca. Pero, bueno, podería. Pasa que seguramente fixo xe outro papel que se relata, non? Ento que falei ao primeiro. Pero, bueno, é dunha familia, polo tanto, letrada. Ela fai o bachillerato nun instituto público, tamén, no Xove da Guarda, e continua a súa facultade, os seus estudios nas facultades na Universidade Pública, de Filosofía, como sabedes, e licencias no 82, e tamén, un ano despois, máis ou menos, ten o título superior de violino e forma parte, obviamente, a súa actividade pública primeira co Grupo Escanio, pero tamén formando parte da Orquestra de Santiago de Compostela e da Xove Orquestra de Galicia, até que chegou a ser música, digamos, de plantilla. E ela, nunha sorte de pequena nota, iso que a veces se nos pide, non? Que fagas a tua propia biografía, e esta é do ano 2004, polo tanto, estamos moi perto. Relátase así, en terceira persoa, sabes, isto de... Iníciase na arte pola porta da música como violinista, camiño que ven a confluir co da palabra no exercicio do que se denomina poesía. Entre un extremo e outro, considera que transcorre a súa vida practicando e ensinando a literatura nas máis diversas acepcións desta palabra, creativa, reflexiva, política, etc. Como prosista reflexiona sobre esta arte nos ensaios, o outro lado da música a poesía, que é un libro precioso, que non nos asuste o título, porque parece que vai ser un tratado, pero un tratado que nos sitúa moito, e que aproxima, bueno, a mí a visión que dá de Manuel Antonio pareceme extraordinaria, non? Bueno, como todo o que la toca. O Don Hamlet de Cunqueiro, unha actuación teatral, unha ecuación teatral, no ponto en que se cruzan a sociedade e o mundo coa percepción literaria do mesmo, sitúa as obras narrativas, Silencio, ensaiamos e Teoría dos xogos. Como poeta foi dado a escrever música reservada, ruído, roto o interior do ollo, ademais deste estudo das sombras, que é en concreto. E, bueno, aquí remata a súa autopresentación, e me parece que é tamén, vamos, ese prodixio de concisión e como cada cousa te vai, son como pequenas pedriñas de seixo que te vai puntuando, non? O tempo da poesía é, aínda que particular, abstracto, un concepto traído a man pola significación puntual dun adxetivo, dunha imaxe, dun tema, inclusive, como pode ser o descunchado edificio da infancia ou un esmorecer azul e sen presas. Nesto é parte dunha columna onde vai debullando o que cada xénero, entre aspas, literario, un pouco con esas constantes máis ou menos estables polo que recoñecemos, non? Do que cada xénero nos vai dicindo, os ensaios explican, o teatro e os filmes deixan ver, pero a pesar dos novelos, ensaios menos, teatro e filmes casi inexistentes, cando escribe isto, bueno, ela fixe unha última crítica, unha columna da nosa terra, casi a última sobre Santa Liberdade, porque Santa Liberdade estivo no estreno, que foi a finais de xaneiro,
o 21 de xaneiro do 2004. Dice, case inexistentes, Galicia non ten tempo propio, ou se acaso o seu tempo é un curso discontinuo que se abulta no pasado e no futuro, mais que se acaña perigosamente no presente. Nestas condicións, Galicia está impedida de narrarse a si mesma aos outros, eses outros que son todos os demais seres da terra e, para empezar, moitos de nosos habitantes dunha cidade artificial construída por cima e ás pensas dun país que aínda latexe. Imos ás columnas de prensa, porque senón non vos falarei delas, non? Porque a columna, todas sabemos que é unha columna de prensa, pero pensade que unha columna é que sostén o edificio. Por sentido das columnas, columna mestra, onde está? Porque se lle das un tallo, pois ven a casa abaixo, non? E organiza o espazo do xornal como edificio de cuartos diferentes con xanelas, unhas en relación coas outras, e é a columna sinécdoque de soporte e construción ao tempo, que terma de encontros conflictivos, cando, por exemplo, se encontra co teito, na columna, e compre escoller o modo en que soborda ou incorpora esta discontinuidade, non? Durante tempo as solucións foron escenográficas e decorativas, non? Que ocultaban un lugar problemático, e aí están as mil variacións dos capitéis e dos chexos que recubrían todo, non? Todos estes encontros, mesmo cando se poñía pois un farol ou calquer cousa destas, aparecían todas aqueles cousas adornando ao redor para que non se vise o encontro con outro tipo de espazo. Pero cando entramos no que se chama período moderno, para nós é a partir de 1916, e para outras culturas tamén, non? É un ano do Cabaré do Terra, é un ano e das Irmandades da Sal, obviamente. Os materiais exhiben a súa singularidade a través da función e non encobren os puntos de sutura. Quer dizer que as columnas van, como chamaríamos, a rente xa do teito ou de outras cuestións, non? Sin necesidade de resolver esa ecuación que, como nos textos para a prensa de Luisa Villalta, devén un espazo de emancipación. O obxectivo é soster o edificio. As columnas enlean elementos diferentes, polo tanto. Linguaxes xa transitadas e outras que emerxen no proceso de construción. Xénero, clase, nación, sempre só o principio de amosar, de facer ver que, a pesar do patriarcado, do capitalismo neoliberal, da negación da cuestión nacional e os seus signos de destrucción, fomos atinando na querenza e na consciencia destes ámbitos, deses territorios liberados que existen en paralelo aos do poder hexemónico, tal os textos cos que regularmente a pensadora, a poeta, a narradora, a feminista, a galega de Nación nos convocou. Todo o que acabo de decir está nas súas... fago meu, obviamente, porque cada vez que citas é un acto de amor, non? Quer decir que estás citando algo que ti incorporas, pero a lingua das súas columnas é familiar, e a de calquera columna é familiar, a súa poética parte de momentos de existencia aos que lles compre esa toma de posición. Quero transcrever, estou citando agora, quero transcrever o que vibra en min, o que escoito, e ainda diría o que é, o que me conmove, o que sinto de meu, o que sei que soamente me poden dar as outras que miran o que eu non podo ver. En 1999, por exemplo, hai un texto dela interesantísimo, eu traio aquí por algún lado, sobre un certo estado de conciencia, pero bueno, que dice: os temas non son meus, son o mundo mesmo, e a vez o mundo mesmo son eu. O tema é o que fai de min comunidade, unha preocupación polo devir da humanidade, unha maneira galega de ser humana, unha preocupación polo devir de ser galega. Este final de sobre un certo estado de conciencia, cando Mercedes Peón actuou con outras persoas, obviamente, no Teatro Colón, non homenaxe a Luisa, fixo todo a partir desta frase, porque é o xusto que me dice ela, dixo a propia Mercedes, agora cito de memoria, pero non é difícil, dice, esta frase é o mesmo que eu estou buscando ainda, e o que todas buscamos ainda un pouco. A maneira galega de ser humana é unha preocupación polo devir de ser galega. Ten que enfrentar moitas cuestións. Onde estou agora? Porque me estou convertendo en unha especie de prédica, non? Onde está? Bueno, por cultura sabémoslo ben, sen necesidade de advertencias explícitas, no corpo social está escrito que nas columnas se expresa o máis persoal.
o que nin sempre coincide coa liña editorial ou con outras informacións dun medio calisquer que adoito usan asinaturas como escenografía para ocultar a consigna ou a mensaxe dominante que farán pasar. Nelas localizas unha constante estructural da poética das columnas que Arestor analízase noutras obras e propostas que fan do fragmento o todo, que saben que a parte é tamén o cosmos, que cando escoitamos as badaladas que tocan a morte en calquera lugar, Arestor en Palestina, están tamén a tocar a morte por nós. Porque para min representa a capacidade creativa, o cálculo e o rigor que se convocan nesta autora contemporánea, situada, feminista e nacionalista, que procura transformar a circunstancia en monumento intemporal, a impotencia no poder da palabra creativa, tal como afirma na frase de peche de Poesía e Circunstancia, unha das súas últimas columnas de A Nosa Terra, que ahora creo que non vou la traxen. Pois é unha das últimas columnas, e ahora non a vou buscar, porque senón... Verdad? Xa. Bueno, pois, entón, nada, 3 sesgos que salto simplemente co que tiñen negrita, 3 sesgos desas columnas de Luisa Villalta. Ten as condicións como columnista incorporar ás lectoras o proceso de construción de cada peza. Vas seguindo, porque xa son cousas tamén das que tes un certo coñecemento e sigues a columna. Voz crítica, e si que se acciona para facer ver o que se nos oculta con frases como, por exemplo, o interese común, que comentará o interese duns poucos, cada vez menos, bueno, todas estas cousas que sempre está. E a necesidade de coñecer ao outro, a outra. Ese sentido da diferencia. E hai constantemente os ancoraxes na memoria, no nós, no territorio habitado, e que está moito na poética da concreción. E entón, remato con algo, non sei con que, coa cidade. Coa flanés na cidade. Percorro a cidade e non enovo o pálpito trastocado en mecanismo ao inserirme un movimento que succiona todo o meu ser proxectando cara a fora. Que procuro? Pregúntome difusamente entre tantos pasos pegados, despegados, sen chegar a morder nunca a cutícula desta mazá que caeu de non se sabe onde. Pois máis longo, continuo. Pero esta mazá que caíu de non se sabe onde realmente é Luisa Villalta. O grande milagro da poesía está tamén en Luisa Villalta. Bueno, agora hai un tempo, non? Para conversa. Por lo tanto, ben, gracias a Dios. Moitas gracias tamén pola vosa atención e por virdes, non? E por estar aquí. Grazas. Pois sabedes que estamos en Petit Comité, entonces, bueno, como comentaba Carlos, o noso director, cando empezamos a organizar esta xornada, bueno, buscamos moita información, entonces o feito de que convidáramos a Margarita Ledo é precisamente porque viramos a noticia de que levaban 2 anos presentando a candidatura para que Luisa Villalta se lle dedicara o Día das Letras Galegas. Entón, o conseguiron no 2º ano, a base de insistir. Entonces, bueno, esa foi un pouco a causa de que ela pensáramos que iba a dar a conferencia. E despois, pois, estivemos buscando e vimos 2 libros preciosos, Alma de violino e Escribir para quen, relecturas posibles de Luisa Villalta. Entón, bueno, contactamos e temos a sorte de que temos aquí as autoras. Entón, primeiro temos o libro de Alma de violino, que vos presento, está Bea Maceda, me salía Maceda, Eli Ríos e Laura. Laura é a ilustradora, porque en principio contactáramos coas autoras, pero tamén temos a sorte de que está aquí Laura, que é ilustradora. Tampouco queremos, bueno, destacar delas que son docentes, pero o que teñen en común, además, as 5 persoas que están aquí, é que, aparte de escritoras, o seu compromiso enorme, tanto político e social, pois coa cultura e coa lingua galega, non? Entonces, despois temos a outra, bueno, o formato xa vedes que o fixemos en plan, pois mesa redonda, lle pedimos a cada un que nos fale, a cada unha delas que nos fale primeiro un pouco e despois poñer todas en común e xa convidarvos a participar e, bueno, e facer aquí, pois, un coloquio agradable. Entonces, despois temos a Monse Penas e temos a Chus Nogueira, que son, pois, as autoras do outro libro, de Escribir para quen, relecturas posibles de Luisa Villalta. Tamén son profesoras, as dúas estudiaron Filoloxía na Universidade de Santiago e agora traballan no campus de Lugo e, bueno, teñen moitas publicacións, Monse tamén é crítica literaria e tamén ten feito moitos materiais didácticos
E o que os comentaba, non? Eu destacaría delas o compromiso que teñen coa lingua e coa literatura galega. Entonces, nos robamos máis tempo, as protagonistas sodes vos, entonces, si queredes, empezamos co Alma de Violino e nos comentades. Ben, este encontro vai seguir a liña de Margarita Ledo, non? E o primeiro é que eu tamén vou roubar o boli. Sí, para vos, Non, se lle deixades a ela, eu tamén o roubo. E o segundo, unha cousa importante que dixo é que Luisa Villalta escribía para construir futuro. Esa foi un pouco a nosa idea, non? Construir futuro. E para construir futuro na literatura temos xeracións moi noviñas que as que había que achegarlle a Luisa Villalta, porque tamén falou e tamén contou a anterior ponente que comeza agora a estudarse e comeza agora a recollerse a obra de Luisa. Por que? Porque corría o risco de, pois como lle pasou ás demais autoras, a Francisca Herrero, a María Mariño, todas aquelas as que lle dedicaron as letras galegas realmente sodes capaces de recitar un poema destas mulleres. Pois íamos no camiño de beatificar unha figura. O que pasa que desta vez saliu ao revés. Desta vez empeñámonos en que había que sacar libros. Aquí tedes 5 autoras, pero hai moitísima xente traballando, difundindo no texto. Tamén se falou na anterior intervención, Pilar Pallares, Eva Veiga, toda a xente que está recopilando agora mesmo sae todo o teatro que coordinou Enrique Rabuñal. Podedes acceder grazas a todo este esforzo, en moitos casos desinteresado, e, pois, como no noso caso, con risco de amizades, tamén de romper amizades. Foi un traballo duro, complicado. Comprenderedes que traballar con alguén porque despois discutimos por quítame ali ese pronome, non? Entón, non é un traballo fácil. Nos, tanto Bea como a min, levamos xa moitos anos traballando na obra de Luisa Villalta, xa estivéramos no Monti, facendo aquela homenaxe que se lle fixo con intervención teatral, recuperación de textos, porque nesta xente que está a traballar para divulgar os textos, tamén o contou Margarida, pois está a Asociación Alexandre Bóveda, que é quen nos convocaba para estes actos. Ben, unha cousa é iso, ir a tomarlle ali unha cervexa e recitar un poema, e outra é escribir con estes caracteres. Agora vos contará Bea como foi ese proceso. Pero do pior non fomos nós. Do pior foi a pobre Laura Suárez. Porque Laura Suárez chegou así toda noviña e tal, onde dúas señoras moi friki fans de Luisa Villalta. Por certo, dous a novidade que é o premio Castelao deste ano de banda deseñada. Tedes aquí o futuro, o que nos contaba Margarida, construir o futuro. E ademais cunha implicación interesante, porque vai vos falar e vai vos contar a historia da raíña galega Inés de Castro. Compradelle moitos volumes, que necesita comer tamén. E tamén vos contará un pouco Laura como foi iso de integrarse nun grupo de señoras ancianas. Entón, Bea, contanos aí de onde partiu esta idea, porque sentí isto sería imposible. Non sei. Esa frase xa non sei. Co que me rompeche la cabeza. Eso sí, porque li dicían, pero se eu quero ter vacacións e tal, digo, pois non. Entón, bueno, a idea surgiu... Non, é que non me lo di, estivemos todo xullo e agosto con xornadas de 12 e 13 horas. Sí, e algún ata unha da mañá co cadro santos. Sí, co cadro santos. En fin, bueno, realmente todo empezou 2 anos antes, un día falando con Fran Alonso, co editor de Xerais, dixen como docente, dixen, a ver, hai un espazo que sempre queda baleiro nas letras galegas, que están señal todos os libros que se publican, está señal todo o traballo que fan autoras e autores para sacar adiante biografías, obras completas e demais, pero hai non só a rapazada máis pequena, sino as que tamén somos moi frikis do álbum ilustrado, pois que sempre é un libro, eu creo que como para introducirte
no coñecemento de alguén ou de determinadas historias que está moi ben. Entón, el díxome que sí, pero bueno, os editores din que sí sempre, e despois xa veremos, non? Pero o ano de Luisa Villalta, entón dixo Fran, pois pa diante, non? Correndo un risco, porque é a primeira vez que se fai un álbum ilustrado nas letras galegas. No, pero conta que nós xa tiñamos un capítulo de outra historia diferente. Ah, bueno, sí, no, é que nós, claro, sí, nós estábamos pensando nunha historia que sí que era, esa sí que era unha fricada total, porque estábamos incluso co fillo de Eli preguntándolle de videoxogos, e Eli preguntaba, e logo Eli, bueno, Eli non manda audios, manda podcast, e entón, pois aí estábamos e tiñamos unha historia que, mira, ao mellor algún día recuperamos, tiñamos aí unha historia xa montada, pero entón Fran Alonso chegou e dixo, no, álbum ilustrado é 13.000 e pico caracteres. Bueno, iso diste. Sí, esta é unha discusión porque, claro, Eli continuamente me decía no, vea, non pode ser tanto texto, isto é imposible, 8.000 caracteres, e dalle cos 8.000 caracteres, ata que un día tive que enviarle un pantallazo de non, mira, non, son 13.800 e algo, ou así, non? Entón, bueno, era, e por onde empezamos? Por onde empezamos? Claro, porque o álbum ilustrado ten ese problema, como dixo a nosa amiga e gran poeta e escritora Marga Dovalli, que escribe, que se non nos seguides no diario Nos, escribe todas as semanas artigos nos que establece unha conversa con Luisa Villalta, porque ela sí era moi amiga de Luisa Villalta, non? Entón, bueno, pois, que facemos? Bueno, pois as autoras tamén se nos coñece pola obra, non? Polo que escribimos, e no caso de Luisa Villalta, ademais, é moi evidente, non, na súa obra. Entón, bueno, pois o título eu unha ignorante total de como é un violín, non? Un violino, pois sí, eu vexo un violín, pero non sei como é por dentro, non? Entón empezamos a mirar, pois aí en internet como é, e de repente hai unha peza que se chama Alma, que é moi pequeniña, que é a única peza que non pode ir encolada, que dependendo de habilidade do luthier para facela, o son do violino vai a ser mellor ou peor, e entón dixemos, pois, alma de violino, porque estaba moi relacionado realmente con ese espírito de Luisa Villalta, non? E de aí ven, pois, o título. Pero logo, claro, había que encher de contido todo isto, non? Entón pensamos nas palabras, porque a palabra é moi importante, por máis que queran agora transformalas e destruílas, pero para Luisa era moi importante a palabra, e hai unha serie de palabras que están aquí que ademais pensamos, habería máis, pero como decía Marga Doval, vos comen os caracteres, e comíanos os caracteres, era certo, non? Entón tivemos que escoller algunhas desas palabras, non? Hai unha palabra que xa non lembro se a puxemos ou non, pero que para min define a obra de Luisa, que é coherencia. Creo que hai, bueno, hai máis, pero hai poucas autoras ou autores que demostren en tan pouco tempo, pero con unha obra tan importante, esa coherencia en toda a súa obra, non? E, bueno, entón escollimos palabras e a partir de aí empezamos a escribir. Non pensedes que estábamos xuntas, todo isto era a golpe de WhatsApp, de chamadas telefónicas, menos mal, porque senón se matamos por respirar, igual nos matamos. Porque ademais, claro, ademais de caracteres dan data, e había que cumprir esa data, non? E ademais, bueno, como el e que hai que cumprir a data, pois se a data é 18, ele di, non, hai que entregalo o día 1, temos 7 días máis, non, hai que entregalo o día 1, bueno, pois nada, pois o día 1 e para adiante, non? Entón foi un verán intenso pero fermoso, evidentemente sí que tivemos momentos de discrepancias, como é lógico natural, pero penso que foron enriquecedores. Recordas aquel día que hai, pois, coñeces o Cadrado Sator que apareceu, bueno, Luisa traballou con el e tal, e levan como pero anos unha morea de investigadores intentando encontrarlle o resultado. E claro, escribir un álbum ilustrado con alguén tamén pois te permite compartir as loucuras. Algo nos puxemos ata as 3 da mañá nós, pero totalmente convencidas de que íamos solucionar
cal era o misterio do cadrado Sator, ata que chegou un momento que dixemos, igual o temos que deixar, porque se tanta xente o investigou, pero acabamos tardísimo, como as dúas da mañá ou así. Recoñezo que foches a única tola que compartiu a miña tolería. Laura, e ti cando chegaches a ese grupo e che chegaron 50.000 imaxes dun violín e dunha alma de violín? Eu sou ilustradora, non? Eu estaba tan tranquila na miña casa, non estou traballando, e avisaronme de Xerais de ilustrar para con dúas escritoras e tal, o libro de Luisa Villalta. Eu daquela non coñecía a obra de Luisa Villalta porque no colexio nunca me ensinaron, entonces fui como, ostras, pois sí, é así, aprendo tamén sobre isto. Queres entrar nun chat de WhatsApp, nun grupo, Tienes que dicir que con elas tal, eu sí, claro, que me conte. Eu dixen, non coñezo, tal, tranquilas, empezou a baixar un montón de, un mensaxe de voz de 5 minutos, un mensaxe de voz de 10 minutos, un mensaxe de voz de 20 minutos, é así. Pero si non, Laura, que si non tal, non, sigue. Entonces aí me poño eu, play, veña, vamos a empezar a esbozar. Tal, Luisa Villalta unha vez na Coruña, e empezaron a contarme todo. Entonces foi como unha experiencia super inmersiva, e a verdade é que como que disfrutei un montón, porque eu xa normalmente cando traballo poñome entrevistas de fondo, me poñome cousas, pero neste caso, como di Beatriz, foi un podcast, e nada. Entonces foi como un proceso super... A verdade que estuvo super chulo porque tiñan unha paixón as dúas pola figura de Luisa que era imposible que non se transmitiran a ti, non? E ademais poñías de investigar cousas sobre o do cadrado Sator, vamos a buscar de tal, ou poñer estas palabras en grego, todos estes tipos de detalles que ao final, porque cando ti fas un álbum ilustrado, ten a característica de que a ilustración e o texto sumersense un co outro, é dicir, a ilustración non ten sentido sen o texto e o texto non ten sentido sen a ilustración. Entón é como unha especie, está como, digamos, nun terceiro, sabes, como unha terceira aí ente, como no aire, e aí é onde se conecta todo, e ten todo sentido. Entón facelo así, máis entre 3 persoas, pois foi como un reto, pero a vez como unha experiencia, vamos, chulísima. Porque tamén aproveitamos, non, Bea, todo aquilo que non podíamos dicir por esos caracteres, de pedirle a Laura que o completase. De feito, cal era? Fixemos de cambiar algunha así a última hora, non? Fora esta, de Liberdade. Sí, a de Liberdade. Traballar con Laura foi realmente moi cómodo, porque non é das persoas que ilustras en ler o texto, que hai xente que o fai, senón que se implicaba e ademais escoitábamos, o que é maravilloso. E dicíamos, mira, a ver se nos podes poñer aquí e tal. Tivemos un momento de trauma, porque vai e fixo 4 portadas e dixo, que cores preferides? Claro, Bea entende de cores, Laura entende de cores, pero eu miraba para aquí e dicía, se non sei combinar a roupa, por Dios, que me están pedindo? Ao final, pois iso, foi ese traballo entre as tres, non? Entre, pois esa ilustración que nos completa. Mirad, estas portadas é chulísima. Cas portadas dos libros que, por exemplo, nos gustanos moito Rota interior do ollo, queríamos meter tamén as columnas, pero queríamos meter todo ese proceso cando publicaba e ao mesmo tempo cando se recolleu como homenaxe, cando Luisa faleceu. E soubonos coller o aire e conseguía as ideas que lle dicía Bea ou as que lle dicía eu, conseguía metelas neste mundo tan máxico, non? Sí, porque ademais, bueno, tamén hai que dicir que todas as cousas ao final conseguense grazas á xenerosidade da xente que te rodea, non? Eso teño moi claro. Entón, hai unha dedicatoria que ao principio do libro, e xa falaba antes de Marga Doval, falaba Eli da Asociación Alexandre Bóveda, María José Bravo, que foi fundamental pois para nesta loita para que ao final, ainda que contaba Margarita Ledo, non, que lles costou sacalo na Real Academia Galega, pero ao final saiu ese 24 para Luisa Villalta. Estíbaliz Espinosa, a poeta que foi tamén a amiga dela, pois tamén a nosa chamada
respondeu e contounos cousas. Ana Pillado, que decir de Ana Pillado e filla de Pancho Pillado, que foi fundamental na vida de Luisa Villalta, porque el foi o primeiro, de feito, Concerto para un home só, unha das súas obras de teatro, non a escribiu como obra de teatro Luisa, e cando Luisa chega á casa de Pancho lle di, pero se este texto ten que ser unha obra de teatro, non? E a familia Pillado é fundamental. Ana tamén estivo aberta a falar con nós, a pasarnos información, fotografías. Pilar García Negro deixounos publicar o libro o poema de Alexandre Óveda, que é xusto que o que lle agasallou Luisa Villalta a Pilar García Negro cando lle fixeron a despedida como deputada do Parlamento Galego, creo, non? É do 7 de febreiro e Luisa morreu en marzo. En marzo, sí. Sí, o 6 de marzo. Sí. A poeta Marta da Costa, que tamén coñecedes, que tamén foi de gran axuda. E, bueno, e logo está aí, por suposto, a mãe e a irmá de Luisa Villalta, non? Entón, creo que unha das cousas máis fermosas que ten este libro é que chegou ao final como traballaba Luisa, ou como lle gustaba traballar a Luisa Villalta, desde o común e para o común. Entón foi un traballo común, sí, aquí estamos el e Luis, Laura e eu, pero foi un traballo de moitísima xente, e por suposto tamén da editorial que bueno, Anaír a pobre era correo tras correo, cando xa estaba entregado o texto e de súpeto, pues bueno, Eli decía, hai unha palabra que non, que hai que quitala, que tal. Entón, bueno, pois Anaír sempre disposta. E logo foi moi fermoso coñecer a Luisa a través da obra, non? Dunha obra que parte xa tiñamos lida, pero tamén houve cosas que, bueno, que non léramos. Falaba antes Margarita do libro das columnas, non? Que creo que é un libro que reflicte moi ben, ou polo menos sí, a parte de compromiso de activismo de Luisa, non? E, bueno, logo, pois, a ver, Eli aí fixo tamén un traballo de investigación da obra de Luisa moi importante, de aí os podcast, claro, porque non se pode explicar así, non? Tan... En conclusión, eu poño o traballo e elas poñen a creatividade. En todo equipo hai que dividir tarefas. Lembras cando manda a Nair un correo e di, mandamos o libro a impresión, e nos, mira, na página tal necesitamos que cambies, pero xa estaba o libro aí para imprimir e nos aí dándole a pobrechiña, de verdade. Todo este traballo que remataremos, porque como vedes deron uns 15 minutos a cada unha, pero facémolo en comunidade, e as outras porque non nos atrevemos, pero con Monse e con Chus tamén hai unha confianza. Bueno, da igual, mira, despois contavos, Laura, o proceso que fixemos e como este proxecto ao final chegou a onde tiña que chegar, e é a rapazada. É un libro que sacamos a primeira edición en decembro e en xaneiro estaba todo vendido. Sacaron unha segunda edición. Que quere isto dicir? Que hai demanda e era necesario. E diredes vos, guau, pero Luisa, que difícil que é de entender, Dios mío, que é unha poesía culturalista e o seu teatro que vai a loar bases greco-romanas. Pois non, é mentira. O problema está nas persoas que somos transmisoras. Eu teño a inmensa sorte que dou aulas no instituto, no primeiro instituto no que deu aulas Luisa Villalta. Podedes imaginar que o Neira Vilas de aí de Perillo, podedes imaginar o que foi este ano. Foi celebración tras celebración tras celebración. Este mar que vedes aquí, saíamos á porta do instituto para ler anaquiños. E diredes, pero realmente a xente pequena pode meterse na obra de Villalta? Sí, só hai que saber como transmitila. Os pequeniños de primeiro da ESO, que teñen 11 e 12 anos, fixeron unha representación teatral da biografía e da obra de Luisa Villalta que a min deixoume permada, de verdade. Fomos a representar ao Jallás e todo, porque un dos rapaces facía de Luisa Villalta e outro facía de violín. E entón
Hai un momento en que, pois din, contan o proceso cando Luisa morre e tal, e vai e morre o violín tamén. E eu mirei para o rapaz e dixen, pero por que morre o violín? E dixen, porque acaba de morrer Luisa, que facía música co violín. E dixen, hostia, este rapaz sabe máis que non. E pasoume o mesmo cos de bacharelato. Os de bacharelato colleron en concreto e decidiron interpretalo. E no momento que podemos interpretar unha poesía xa é nosa, xa conseguimos transmitilo. Hai un poema maravilloso de Luisa que é unha tarde no café, pero esta rapazada pois non costuma tomar café. A rapazada de 16 anos, que fixeron? Representar ese poema no Bonilla, porque era a tarde para eles. Ese poema pasou de ser de Luisa, pasou de que eu fose a mediadora e xa era desta rapazada. De feito, quixemos facer un roteiro que ao final non saiu por cuestións de tempo, pero boicoteáronme, é dicir, non puidemos sair físicamente, pero a rapazada foi físicamente. Lía aquí, Margarida lía antes o poema de Monelos, que recomendábamos ademais un documental maravilloso. Pois un dos rapaces tiña a súa familia, a súa orixe familiar era de Monelos. Pois aló marchou e gravou o vídeo en Monelos, aínda que eu non llo pedira, non? Porque para el era importante. Que vos quero dicir con isto? Que temos unha función. Aquí non vale dicir Luisa, que a esquecemos, non sei que, non sei cuánto. Non, hai que poñerse ao chollo. E hai que traballar e hai que ler. E temos que dar de ler. Temos que transmitir esa obra se non queremos que desapareza. Dicía Margarida que o teatro de Luisa foi moi pouco representado. Pois que facemos que non o estamos representando? Deámolo a ler, traballémolo, porque de verdade que están desexando que lle transmitamos. E unha persoa como Luisa, nun sitio como este, Luisa todos os días da celebración de Galicia Mártir, celebraba aí en Nós. Falaba antes Bea, non? Dicía de Ana Pillado. Ana Pillado contounos como era e onde estaba situada a casa de Pancho Pillado cando viñan aquí a Oleiros. É dicir, é unha autora de proximidade, é unha autora nosa, de aquí. Deu clase non só no Isaac Díaz Pardo en Sada, senón tamén aí no Neira Vilas. O primeiro ano que se abriu, que podedes ir aí á entrada e vedes aí que teñen unha publicación que pon primeiro discurso que se lle deu cando se inaugurou a Neira Vilas. Pois dédelo aí na entrada. Ese ano estaba Luisa Villalta dando aulas e eu entrei po ano seguinte, cajo en día. Ben, Laura, xa roubamos tempo abondo, contanos aí como foi o proceso de creación destas ilustracións para esta rapazada. Sabedes que pasa? Que a min dame moita... Eu uso moi de falar moito, menos nestas cousas. E Eli sempre motivase un montón para sacarme da miña zona de confort. Porque é a zona máis divertida que Eres miña maior bully, tía, en serio. Sempre igual. Pois mira, nos fixemos falando da rapazada, fixemos un obradoiro tamén, cas cubertas. Usando as palabras a través do libro de Luisa, fuñes explicando como era o proceso de creación dunha cuberta. Cada alumno e alumna de primeiro da ESO fixeron unha cuberta propia, que deu unha exposición chulísima, porque ademais utilizaban a simboloxía do violino, da alma, da obra, ademais mezclaban co tema da Coruña, todas estas cousas. Entonces sí que os nenos fan caso, fan moito, moito caso. E as cousas dáselles importancia cando se coñecen, cando se divulgan, porque se non hai coñecemento, ao final non hai respeto tampouco, non? Entonces, basicamente, ven de aí. E a idea de poder achegar estos nenos tamén, pois é como moi divertido, porque tampouco nunca te esperas por onde che van a vir. A min é o público que máis me gusta, porque tamén son moi sinceros. Se non lles gusta o que faz, dincho, Eu moitas veces recibín comentarios en plan, por que faz as frentes así? Ou, estes brazos son moi largos, non eu? É un estilo, vale? Fago que podo, pero bueno. Pero como que che din de verdade, son verdadeiramente honestos. Entonces, non sei, a verdad que foi unha gozada e un orgullo poder traballar xunto a estas lugares. Mira, e de feito o libro gustou tanto na Terra de Laura que en Corcubión, e iso o temos xa na nosa historia como autoras e como que a ver quen pode dicilo, fixeron unha procesión
Ai, sí, a procesión. Unha procesión donde os nenos e nenas iban, pediron permiso á editorial para fotocopiar as ilustracións en tamaño máis grande e entón as levaban así nun cartaz grande con un pauiño e unha procesión donde íamos parando, se iban recitando poemas. Foi alucinante. Eu dixen, bueno, eu xa podo morrer porque sempre poderei decir que con un libro donde participamos Que teníamos gaiteiro e todo, todo. Viviron Foi moitísimo. impresionante ver o noso libro nunha procesión, é dicir, eu iso sí que non o esperaba, porque ademais temos que decir que nas dúas últimas presentacións, que foi esta en Corcubión, que a presentación e a outra, como se chama, sempre me lío entre Boiro e Bueu, Boiro. Sí. En Boiro, que xa as tiñamos comprometidas, pero claro, o libro xa non había libros. Entón, xa se esgotara. E entón fixémolas de, no, pero nos vamos, ainda que non haxa libros. E nos fixemos dúas presentacións en libros. Bueno, levábamos o noso, como vimos aquí e tal, e fixemos a presentacións en libros. Pero bueno, e tamén creo que nos deu a oportunidade, bueno, polo menos aquí xa así, que falo personalmente, pero creo que as tres de coñecer ou de ampliar esa admiración por Luisa Villalta, non? Identificándonos como docente con ela, porque tamén chegaronnos pois anécdotas, non? Que bueno, que creo que supoño que xa coñeceredes, pois que cando algún rapaz pois lle botaban a mellor unha pequena bronca na biblioteca do centro porque xa se pasaran a data de entrega do libro, ali aparecía Luisa e tal. Como que? E tal, e incluso lle deixaba o seu libro, non? E falaba ele de Oleiros. A amizade con Pancho Pillado era tan importante. Bueno, ademais, claro, Luisa, mirade onde publica, onde ten publicada a súa obra, non? Parte dela está en Laiovento. E o teatro nos cadernos que dirixía da Escola Galega, non? Era de Pancho Pillado. Cando morre o pai de Pancho Pillado, Pancho colle unha pequena ou unha depresión, é dicir, está moi triste. E Luisa, que nese momento estaba casada con Pereiro, van os dous todas as fines de semana a casa de Pillado a tocarlle o piano para que Pillado se anime, para que Pillado e Noli pois esteñan tranquilos e van aí a tocar o piano, a darlles concertos, a estar con eles. Veñen aquí. Bueno, aquí, perdón, a Oleiros, perdón, veñen aquí a casa de Pancho e de Noli. Iso indica tamén a parte máis humana de Luisa, non? Que se ve no seu activismo tamén porque sempre estaba onde a chamaban, non? Entón, eu a verdade é que é unha autora que aparte de, bueno, de que hai moitos estudos sobre ela e que a súa obra é profunda, pero eu, insisto, sigo admirando a coherencia que transmite todo o que escribe ese proceso, non? Ainda que, como decía Margarita Ledo, hai un antes e despois de Ruido, pero todo, e entón, bueno, poder achegala e que a rapazada máis nova pois coñeza a Luisa Villalta e que saiban quen é Luisa Villalta, pois, bueno. Por certo, foi exame da ABAU do ano. Por certo, sí. Mira, quedannos os últimos 10 minutiños, Antón, pois esta xente que está aquí estoicamente aguantando a mañá, necesita saber chisme. Que hai de certo nesa procura, no teu proceso de documentación, Beatriz Maceda, que andabas buscando un lavadoiro? Bueno, andábamos as dúas. Xa está, xa estamos claro, aquí. A ver, claro, cando nos din pa diante na editorial, pois el e eu un tanto inocentes, hai que dicilo, un tanto inocentes, dixemos, bueno, pois vamos a Rúa de Laxe, ali a Falperra, a coñecer o barrio onde viviu Luisa, que seguro que aí vamos a topar de todo, non? E, bueno, aí está a casa de Luisa e, ademais, a Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega puxo ali unha placa, non me pregunte de anos porque son un desastre, así me reñeu a profesora de Historia porque só poñía séculos. Entón, vamos para ali e sabíamos que ali había un lavadoiro, queríamos atopalo, non? Entón, non o atopábamos e pasou unha señora e pola idade dixemos, bueno, esta señora seguro que sabe onde está. E entón dixemos, tedes aí e era unha tenda de lavadoras para ir a lavar a roupa.
Logo, o que si averiguamos foi a ubicación donde estivera no seu momento, non? Donde estivera no seu momento. E ao final tivemos que acudir ás fotografías de antes para ver como baixaba Luisa, para ir ás pepas e todo eso, porque, claro, algo que tamén denuncia Luisa, non, na súa obra e que denunciou hasta o final, como a desaparición do asilo de Adelaida Muro, pois, e o papagaio, claro, que está aí, fundamental. A través de Luisa tamén mantemos a historia da cidade, non? E entón nos postas a imaginar, pois empezamos a imaginar a Luisa falando cas mulleres que estaban ali lavando e que ese era o seu contacto co galego, porque, como decía Margarita Ledo, claro, ela ven dunha familia burguesa na que non se falaba galego. Na súa casa ela non escoitaba o galego, logo de quen tiña que escoitalo, non? Pois pensábamos, aparte, ese barrio da Falperra, que sempre lo... Con todo o mercado, que claro. falaba e describía Luisa. De feito, fixemos un poquinho de trampa, porque veredes aquí, pedimoslle a Laura que nos construíse a memoria, porque non pode ser lavadoiro público. As fotografías que encontramos da época poñen lavadero público. Sí. Pero fixemos un poquinho de trampa e axudounos Laura. Laura! Mira, isto, para que te sintas un pouco mellor e saibas que non o fixen eu, pero isto desvendouno e revelouno Marga Doval na primeira presentación. Que hai de certo que as ilustracións aquí que se parecen ao teu profesor de cerámica? No, eso non é así. Marga Doval dixo que as ilustracións parecíanse a min. E eu, é verdad, que non sei por que miña nai ten un pelo curto e negro, eu fago todas as nais co pelo curto e negro e con pecas. Non sei por que, é unha cousa que ven intrínseca, pero sí que viñera a broma do profesor de cerámica na imaxe desta, porque ela preguntou, esta quen se parece? Eu, pois non sei, parece o meu profe de cerámica. E tivemos aí ca broma, pero ao final é verdad que cando faz ilustracións ti ao final representas a tua propia realidade, entón tes unha memoria, tes as túas formas de ver as cousas. É verdad que, por exemplo, cando pintas un teléfono, cando pintas un tal, hai certos conceptos que xa como ti os tes, non? E non sentes presión de que aquí a rapazada nova vai identificar a Luisa con esta imaxe? Non o pensei hasta ahora, verdad? Eu estou pensando a frente. Bueno, xa que é a nosa última presentación por meter un pouco de presión tamén nesta e tal. Sí, sabes. Gracias, Eli. Ben, mozas, queredes engadir algunha cousiña máis? Se non temos os compañeros esperando a quenda. Sí, eu creo que... Pasamos a palabra ás compañeras. Os aliantos Non podemos utilizar. Non? Non. Ben, bo día. Estas dúas señoras tamén mangan bolis. Non son a única. Os bolis e os paraugas son en Galicia bens comuns, polo tanto compartidos. Imos compartir a nosa experiencia tamén como autoras, pero tamén como coordinadoras dun libro que tivo momentos moi divertidos, pero que quizáis na súa orixe non foi tan divertido. O libro que coordinamos sobre Luisa Villalta titúlase Escribir para quen, relecturas de Luisa Villalta. O contexto non é un contexto pensado para un público infantil, sino para un público un pouquiño máis adulto. O libro é un libro que todos os anos elabora o Departamento de Filoloxía Galega da Universidade de Santiago en homenaxe á figura que se dedica ao Día das Letras Galegas. O departamento encomenda a alguén ou a súa coordinación e neste caso eu pertenzo ao Departamento de Filoloxía Galega, senón encomendoumo a min. Eu ante o reto que aceptei, por suposto encantada, tratándose de Luisa Villalta, busquei enseguida unha compañeira. A compañeira non podía ser outra que Monse por varias razóns. Non só por ser unha persoa amiga, afín, pero tamén unha persoa
especialista en dúas das facetas de Luisa Villalta, como son a narrativa e tamén o teatro, pero tamén por unha circunstancia biográfica, o feito de ter sido alumna de Luisa Villalta. E pensei que ese era un punto, non, de converxencia que nos podía facilitar ese traballo. Como foi ese traballo? Pois aquí gustaríame tamén falar un pouquiño de algo do que as compañeras estiveron falando, que foi a mediación. Ao final, creo que o que facemos cando celebramos as letras galegas, o que deberamos facer é un labor de mediación. E elas fixeron de maneira magistral e dirixido a un público moi difícil. Falaban antes de como mediar entre a obra, como achegar a obra de Luisa Villalta ás nenas e aos nenos. Neste caso, o noso labor de mediación parecía máis doado, pero vímonos desbordadas por algunhas razóns que queríamos compartir aquí, porque algunhas son propias das letras galegas, pero outras son específicas de Luisa Villalta. As propias das letras galegas creo que as coñecemos todas, non? No noso caso non era tanto exceso de caracteres, senón a premura editorial. O libro ten que estar á venda antes da celebración. O perigo de saturación, de solapamento, as urxencias, e hai que dicilo tamén nun libro destas características, algo que afecta en grande medida a cultura galega, que o traballar de balde. É dicir, termos que encargar como coordinadoras a determinadas voces que traballasen de balde para nós nuns prazos. Claro, a estes condicionantes uníronse outros dous específicos de Luisa Villalta. E unha é as dimensións da súa figura. Claro que Luisa Villalta foi todo, foi unha figura poliédrica, transitou todos os campos da cultura e había que cubrilos de alguna maneira. Outro foi tamén a falta de bibliografía previa, a falta de estudos previos. É que a altura de xuño de 2023, non? Cando a Academia tomou a decisión, que apenas existía traballo sobre Luisa Villalta. E iso, aparte do que implica, imagino que non puiden chegar infelizmente a conferencia de Margarida, pero imagino que falaría do baleiro de traballos, do esquecemento da figura de Luisa Villalta, pois foi un condicionante, porque estábamos a escribir moitas persoas sobre ela, a traballar moitas persoas sobre ela, con moi pouco detrás. E aínda isto se uniu outra circunstancia, que foi que os seus textos non circulaban. Isto foi unha circunstancia bastante insólita. Até hai moi pouco non tivemos disponible a obra de Luisa Villalta. Iso dificultou moitísimo a falta de materiais propios dos seus libros e a falta de tamén moitas veces materiais gráficos, que nos levou a un traballo de mendicidade, poderíamos dicir, de mendicidade, de chegar a dicir, por favor, déixame esta foto, por favor, gustaríame esta imaxe. E iso tendo en conta que estábamos traballando moitas veces con edicións da biblioteca, con edicións fotocopiadas, fixo moi singular este ano. Entón, a mí aí gustaríame sinalar un contraste entre a grandeza da figura de Luisa Villalta, que reborda xéneros, que reborda calquera tipo de clasificación, e o seu tratamento previo ás letras galegas, o seu esquecemento, a súa falta de estudos. Como fomos paliando isto? Bueno, pois quizás aquí Monse pode
coller o fío, non? Falando dese elo que a uniu con Luisa. Bueno, bo día, é un placer estar aquí con vos, tamén coas compañeiras, escoitando unha experiencia moi enriquecedora, por suposto moi simpática e, como dicía Chus agora, seguramente moi diferente a nosa, non? Eu lle agradezo moitísimo a Chus que me chamara para este libro, que collimos con verdadeira ilusión, porque sin ilusión eu creo que non tería saído, non? Pero nos meus plans primeiros, e eso escribino nalgún lugar estes meses, eu non quería escribir nada sobre Luisa. Para nós, e falo en colectivo, para as persoas que fomos o seu alumnado, que tivemos unha relación relativamente estreita con ela, estas letras foron incómodas, moi incómodas, porque sabemos moitas cousas que non son verdade, tal e como se contaron, xustamente porque convivimos con ela. E quizáis, pois, un dos meus impulsos para aceptar participar non só na publicación que coordinei con Chus, senón con outra que coordinei con Mercedes Queixas, que se chama Un ruido provocador, voces arredor de Luisa Villalta, foi que lín en La Voz de Galicia, nunha columna, que Luisa Villalta era unha persoa sensible. Diredes vos, ides nos dicir que Luisa non era sensible? Sí. Eu diría en calquera lugar, que sexa unha poeta e que sexa unha muller non a fai sensible. Luisa era crítica, era reflexiva, era contestataria e o riquiñismo non lle gustaba nada. É dicir, as alumnas como a min, que aprendimos a ser rebeldes pasados os 30, a irritábamos moitísimo e notábase moito. Un dos capítulos do libro, para min o máis emocionante, é un que non ten nada que ver co mundo académico. Dous compañeiros do instituto, Adolfo e Carolina Doldán, contan como con Luisa fixemos unha revista que hoxe sería un fanzín, nos 90 en Sada, eso era unha revista, sen máis, fotocopiada, na que ela soubo xuntar os frikis do instituto, as persoas que ela xa vía que nos gustaba moito a literatura, os alternativos, tiñamos tamén unha asociación ecoloxista, e os raros. E con todo ese mix deulle a batedora e fixemos Canle. Canle é unha cousiña multicopiada que eu da que gardo algún número, pero estes compañeiros que escribiron, Adolfo e Carolina Doldán, que son irmáns, tiñan todos os números. Entón, en Escribir para quen hai unha reprodución desa revista Canle, non? Naquela, o que quería principalmente era que nunha vila como Sada, na que o galego por parte da mocidade a finais dos 90 xa estaba esmorecendo, pois collese pulo a partir de iniciativas como a esa. Pero Luisa era tremendamente crítica e era destas profesoras, para que nos entendamos, que che vai pinchando así para ver que fas ti. Eu recoñezolles que ao principio me deixaba como non quero ir a esa clase, porque aquilo non sabías nunca que ia pasar. A parte ela xa sabíamos que era poeta. O que pasa que cando a min me deu clases só tiña 2 libros publicados, pero íbamos á biblioteca do instituto a lelos as agochadas. Non entendíamos nada, porque ninguén nos axudaba a entendelos, pero facíamos iso. E claro, impoñía moitísimo. Nalgúna das ilustracións que fixo Laura, que cando vin o libro, que está maravilloso, me sorprendeu, aparece Luisa cun chapeu que tiña tipo ruso, así redondo, e viña así con iso a clase, cun abrigo coas lapelas subidas e a funda do violino. E nos ás veces, claro, nunca viramos a ninguén así en Sada, sinceramente, era como unha cousa moi especial, non? Entón, por iso, cando lín que Luisa era unha persoa sensible, pensei que igual había que escribir sobre Luisa. Por iso tamén, os 2 libros nos que participei, tivemos moito cuidado coa biografía,
ollo coas biografías. As escritoras, os escritores, pero as escritoras sobre todo, non son santas, teñen vidas. Son persoas que se equivocan e que acertan. E as biografías das letras galegas parecen vidas de santos e de santas. É como, baixo Luisa Villalta e todo o alumnado adoraba. Non, porque como todas as profes, pois tes alumnado a que lle gustas e, como digo eu, os haters. Que che di, explica o programa? Non. Atende as titorías? Non. Eso é a vida de ser profe e non pasa nada. Agora, creo que ningunha das súas alumnas podemos dicir que Luisa non nos ensinara a pensar. Era o que máis lle interesaba de todo. Non lle interesábamos nada as chaponas, xa o dixen así noutro lugar, eu o era. Lle interesaban as persoas que se saían da norma. Pois xente que la vía que o mellor estaba un pouco marxinada, por así dicilo, no centro, ou xente que non o estaba pasando ben. Claro, as chaponas eso nos indignaba un pouco, non? Unha das miñas mellores amigas ainda hoxe, que era moi boa estudante, decíame aí pouco, a min estas letras é que me poñen mal corpo, porque nos caíamoslle mal. Eu, sí, irritábamola. Porque ela o que quería era... Por que sodes tan boiñas, tan atentas, tan boas estudantes? Saltade. Ela o que quería era facernos saltar. Era unha forma de ensinar. Ti podela compartir ou non, pero era así. E tamén, como foi a miña profesora de literatura galega naquilo que se chamaba COU, teño que decir que era unha persoa cun altísimo coñecemento da literatura e da cultura galega. Creo que se dixo moi pouco en alto, Xosé máis eu escribímolo nese capítulo introductorio de Escribir para quen, que creo que a única autora da literatura galega que non só escribiu todos os xéneros literarios, senón que escribiu ensaio reflexionando sobre eles. E iso é tremendamente difícil de facer. Un dos libros que escribira cando nos daba clase era o Don Hamlet de Cunqueiro, unha ecuación teatral. E nos dicíamos, Hamlet e ecuación, que facemos con este libro? Porque é un libro complicado. Ela posiblemente estaría moi ben dando clase noutro nivel, non? Pero tiña as capacidades didácticas, por exemplo, para explicar toda a obra de Luz Pozo Garza a partir do seu nome, a Luz, da súa etapa máis luminosa, a Garza, desa elegancia que parece que emanan algúns dos seus poemas, e o Pozo, os anos duros de Luz Pozo, pois tras a Guerra Civil, sobre todo, e tras algúns conflictos na súa vida persoal. Entón, xa lles desvelei cal é o meu capítulo preferido de Escribir para quen, dende logo que escribiron os meus compañeiros sobre esa profe que nos facía mirar máis alá con métodos, vamos dicir, singulares, pero que tamén era capaz de dicirche que escribises, de dicirche que escribías ben e de sentar contigo nos recreos a corrixir as composicións. E iso non o facía só con un grupiño pequeno, o facía con todo o mundo que o precisaba. Por iso para nós estas letras son unhas letras difíciles e creo que para as súas amigas e amigos persoais tamén, porque eu lles diría que vayan máis alá da santa, que vayan a obras pois, como Alma de violino, que sendo para un público infantil tamén unha obra moi seria, moi diversa, que vayan a obras como Escribir para quen, que é pois, unha obra máis dirixida a público adulto, con carácter un pouquiño investigador, pero outro puntiño divulgativo, non fácil de atopar en libraría, sabemos, porque edicións USC nos complica a vida, casi lle recomendo comprala pola web, o cal me doe, porque as librarías están aí para algo, e sí que me gustaría moito pois, que Chus lles debullase outros capítulos que aparecen na obra e que son tamén pois moi interesantes. Chus, casi che vou convidar a que nos fales do diálogo das poetas coa obra de Luisa, que tamén está en Escribir para quen. Pois ben,
tomoche a palabra, pero o que me gustaría antes de retomar unha idea, cando menos para que non se nos esqueza respecto da biografía, porque me pareceu moi interesante. A min cadroume de participar en 2 volumes das letras, por encomenda aceptada con prazer, de 2 poetas actuais, que foron Lois Pereiro e Xela Arias. 2 poetas que tamén saíron en boa medida da norma. 2 poetas aos que se asociou coa música, aos que se asociou coa modernidade, aos que se asociou cunha cazadora de coiro con corte de perfecto, non? E cunha estética moi particular. Creo que, non sei se compartes, Monse, pero creo que en certa medida se intentou ler a biografía de Luisa por esas pautas previas, non? Cando, como ela mesma dicía, tiña moi pouco que ver, non? A música que lle interesaba a Luisa Villalta non era o punk de Lois Pereiro, non, nin era o rock dos tugurios vigueses que lle interesaba a Xela Arias, non? As súas pautas compositivas pois eran tamén moi diferentes. Entón, nese sentido, creo que este ano funcionaron unhas inercias biográficas moi perigosas, entre elas o riquiñismo do que falaba Monse. Con respecto á poesía, Monse refírese a un capítulo, tamén un dos nosos preferidos, nos que lles pedimos a unha serie de voces femininas que dialogasen coa obra de Luisa Villalta. Fixemos deste xeito, dixémoslle, buscade un poema, un texto de Luisa co que vos interese dialogar, sobre o que vos interese escribir, e facede unha composición sobre Susana Sánchez Arins, a flamante Premio Nacional de Poesía 2024 Chus Pato. Que procurábamos con ese diálogo? Pois, de alguna maneira, ver que quedaba de Luisa Villalta nesas voces novas, non? No fondo, creo que o que tiñamos detrás era a incomodidade de situar a Luisa Villalta nunha xeración. A ver, vou dicilo así, son profe, igual non debía dicilo así, pero as profes de literatura temos unha manía, temos moitas teimas, non? É unha teima clasificatoria, non? Hai que situar escritoras, escritores en cadradiños, non? En tendencias, e a poesía galega a literatura galega ten un vicio que moitas veces pode acabar volvéndose moi pesado, non? Que o vicio xeracional. E ti de quen ves sendo? Ti de que xeración ves sendo? Claro, o problema que acontecía con Luisa era que era moi difícil de acomodar xeracionalmente. Eu traballo en poesía na miña investigación, traballei tamén en crítica sobre poesía, sobre todo moito sobre poesía dos 90. E claro, Luisa xeracionalmente era unha autora máis por xeración dos 80, pero non tiña nada que ver con aquela poesía tan seria, non tan requintada, pero que tampouco tiña que ver coa poesía, co espírito da poesía. Si quizáis co espírito, non? De deixar atrás aquelo, pero non coa estética dos 90. E creo que iso invisibilizou moitísimo a
a Luisa Villalta poeta, non? Creo que iso é o seu falecemento prematuro. Deixárona nun lugar que bueno, xa postas a falar libremente, non sei se son moi fan das letras galegas ou non son, non o teño claro, é dicir, por veces, é dicir, a ver, entendedeme, non sei en que medida as letras galegas resolven problemas ou difunden, pois ás veces sí, ás veces non. En que medida median, ás veces sí, aquí un exemplo, outras veces non. Quen se acorda hoxe en día, quen ten presente hoxe en día Antón Avilés de Taramancos, por exemplo? Ou quen... Hai nos peores. Sí, pero non quería ser tan peor. Non quería ser tan peor, pero deixo a Monse ser peor. Que seguro que está pensando en alguna... A ver, Florencio Delgado Gurriarán, a min emocionar non me emociona. É que enténdanme isto. Eu, si vemos que... Ainda que non o coñeces tanto, tía. Por eso, estamos dicindo mesmo, eu creo. É casi un insulto, ademais. É duro. Claro, non vamos a seguir con esas letras galegas. Entón, poderíamos facer un ranking. Leámonos entre nós mesmos, que vamos a caer na nosa arañeira. Pero volvendo ao serio, non únicamente coa figura elixida, sino como se tratou esa figura, é dicir, que non pode quedar na reedición, simplemente na reedición dunhas obras, que iso, podería dicir que o fai calquera, reimprime as calquera, non outro. Non pode quedar na exhumación de textos, ten que ir máis alá, non? Entón, por iso digo que non sei se son moi fan ou non son moi fan, creo que tamén habería que ser críticas coas letras galegas, é dicir, é a maneira axeitada de celebralas, poderían ir máis alá, poderían trascender máis alá na sociedade. Uns anos vemos que sí, que trascenden, que hai unha implicación, non, do tecido da sociedade civil, do tecido asociativo. A ver este ano vindeiro, pero en calquera caso creo que coa obra de Luisa Villalta era necesario, senón unhas letras, algo que nos levase a pensar, por exemplo, como a súa obra non estaba presente nos currículos, non estaba presente nas antoloxías, como a súa narrativa era absolutamente, non absolutamente, pero moi descoñecida, como o seu teatro estaba completamente esquecido, o seu ensaio. Non crees que hai un cambio metodolóxico? Porque ata agora pasounos con Xela, non? O que está dicindo agora Monse, saen artigos que era supersensible. Con Xela era todo o tempo que guapa era. Pero había un montón de tíos, pero que este ano somos un montón de mulleres dicindo basta co sensible, basta co físico, imos á obra. Non sei se podo decir algo. A min, personalmente, preocúpame moito como se utilizan as imaxes das autoras. Creo que non son as que están mortas, pero máis con elas. É moi curioso como as editoras fan un uso das imaxes das autoras moi perigoso. Infantilizándoas moitas veces. Sí. Non na liña, non estamos pensando no xénero infantil, non? Que hai que titolizalas, non? Que dependen dun señor. Eu que sei, María Mariño era un alter ego de Uxío Nogueira, non? Pero incluso como amosan pois certas cubertas del libro, como miran. Non sei se estou sendo suficientemente clara, pero vou por aí, a mirada editorial en xeral segue sendo unha mirada masculina e está tan normalizada que está xeralizada, non? Pero eu creo que con iso habería que ter máis coidado. Bueno, fai un capítulo Resina Vega é moi interesante sobre isto, non? No que aborda tamén a iconografía, non? Das autoras, que non acontece en xeral cos autores, e fago a salvidade de Lois Pereiro, pero que imaxe se difundiu de Lois Pereiro? Pois unha imaxe que o vinculaba coa heroína e coa sida, non?
Non deixaba de ser unha mirada voyerista, non? Unha mirada, e atreveríame a dicir que un tanto morbosa, non? No caso de Luisa, eu tamén me atrevería a dicir que quedan facetas sen explorar ben. E o caso para min máis patente é a narrativa. A narrativa, o que se está comercializando como narrativa completa, non é a narrativa completa. Ten moitísimos relatos en revistas, porque ela era así, lle pedían unha colaboración para a revista de Cus Pedriños de Arriba e dicía que sí, e lle daba igual que fose para a revista de Cus Pedriños de Arriba que para a editorial Galaxia. Ela era voluntarista, comprometida e, sobre todo, con causas nas que cría facía. Mentres non estén reunidos pois todos os relatos nunha narrativa realmente completa, a profundidade da súa visión de narradora, que aparte foi cambiando ao longo do tempo, como é lóxico, non teremos conciencia dela. Que podedes entrar na página do Consello da Cultura, que aí se pode entrar en todos os... en toda a revista que dirixía María José Queizán, a Cesta da Palabra. Aí tedes artigos textos moi interesantes que publicou Luisa, que se vos apetece, aí podedes entrar. Eu que si creo, por poñer un punto optimista ou positivo, non? O que si creo é que este ano aconteceu algo que non aconteceu outros anos nas letras galegas, e que precisamente polo que decías antes ao principio, Chus, a dificultade, non? Que houbo porque non tiñamos efectivamente obra, e ademais se sabía, porque Iberlibro, que é unha páxina de segunda man, ao mes e medio, te acordaste que ao mes e medio os libros de segunda man de Luisa Villalta acadaron prezos de 300 e 400 euros, porque sabían que era imposible encontralos, porque en concreto xa non se as editoriais que publicaran a Luisa, que o lóxico é que foran esas as que a reeditaran, porque eu algo que bueno, a mellor non debería decir, pero digo, Luisa non está publicada probablemente nas editoriais que a ela lle gustaría estar publicada. Probablemente non está. Claro, porque, bueno, eso ten tamén moito que ver con outro tema que sería a lingua, non? E a política. E a política, claro. E entón a súa obra está, vendo as editoriais onde está a súa obra publicada, onde ela decide que a súa obra está publicada, pois xa podemos. Pero sí que hai houbo e segue a haber un movimento de afecto que provocou Luisa, que fixo que se empezaran a todo o mundo a facer cousas moi fermosas, de traballos cooperando moita xente, de balde, como decías ti, é dicir que eu creo que eso non sucedeu outros anos, que outros anos con autores, porque eso levamos 6 autoras en 60 anos tocando. Pero bueno, non temos así moita experiencia con as mulleres das letras galegas, pero bueno, con... Un dos actos máis bonitos que existín foi cando Alexandre Bóveda fixo o Guateque, que se facía aquí na Coruña, non? E de repente unha das autoras, que non imos dicir o nome, que era amiga de Villalta, dicía: Villalta estaría indignadísima, aquí non se liga. Pero sí que hubo un movimento de compartir, non? De compartir información. A xente que sabía que estábamos a traballar en libros e en cousas, enseguida pedías algo e se o tiñan, enseguida o daban, e bueno, hubo así unha colaboración que eu creo que outros anos cada un pois iba con curros ou con Celso, con este pola súa así, concordo, si nese sentido a experiencia foi moi boa, non? Nun traballo que foi verdadeiramente difícil, que foi a parte gráfica do libro, é dicir, as ilustracións, as fotografías, porque non tiñamos naquel momento acceso ao arquivo familiar, entón antes facía broma coa mendicidade, pero foi petar nas portas de Miguel Anxo Fernandello, petar nas portas da Elga, de Carlos Bernárdez. Creo que ata temos un poema inédito, Sí,
Sí, que nos achegou documentación clasificada. Isto, claro, foi unha anomalía. As comparacións son odiosas sempre, odiosísimas, pero para facermonos unha idea, no caso de Xela Arias, a familia organizou un arquivo de imaxes que puxo a disposición das persoas que estivesen naquele momento traballando sobre Xela Arias. É verdade, había unha selección, non? Había unha selección daquelas imaxes que quixeron compartir, pero, de alguna maneira, todas as persoas estábamos traballando con todo. Co mesmo, vamos a O co mesmo, perdón, que quería dicir, pero é que aquí unhas persoas traballaran con todo, o resto traballamos cun pouquiño, Co que puidemos, quizáis iso foi tamén o que nos uniu, non? Sí, eu creo que creou ese tecido, non? Nós tuvemos que tomar esa decisión e para, como non tiñamos imaxes naquele momento, pois fixemos e reconstruímos a partir da obra. Falabas, Monse, dos contos, dun contiño que fala que trata de como van medrando as cidades e de repente os paxaros xa non poden achegarse ás árbores e tal, e entón pedimos a Laura que introducise ese elemento, este conto. Esta é unha descripción que aparece no Paseo das Esfinxes dunha das nenas, precisamente por iso, porque nos faltaba material e reconstruímos a biografía a partir da propia obra, das imaxes que nos poñían na obra. Monse, eu teño unha pregunta. Sí, sei. E cando volveches ler eses textos que odiabas e que non entendías, cando os leches agora... Non dixe que os odiase, eu dixe que non nos entendíamos. Porque non era Monse con 43, licenciada en Filoloxía Galega, era Monse con 16, soa. E agora, cando os volveches ler? Bueno, eu non... Hai algo, xa sabes que eu son guerreira como a ti, hai algo que dixeches que creo que non concordo totalmente, que a idea de unha Villalta autora doada. Doada non é. Eu tamén provei co meu alumnado que de educación, de carreira, e lles custa bastante. Por eso me encantou que contaras esa experiencia co teu alumnado. Tamén escoitei hai pouquiño alguén que traballou sobre Villalta dicindo que Villalta valoraba moito a poesía popular. Eu non leo eso na súa obra, nin na clase eu sentía que ela valorase a poesía popular. O contrario, claro, ela falábanos dun tal Huidobro. Entón eu, claro, na clase, imagine, Huidobro, sen H, claro. Huidobro. Entón chegaba a casa, miña nai foi mestra e lle dicía: mamá, a ti soache este autor Huidobro. E miña nai: non sei, busca na Larús. Claro, el Google non o tiñamos. E aí eu: Vicente Huidobro, poeta chileno. Claro, é que era unha muller que daba clases para unha elevada minoría. E a vez, para a xente que vía que o necesitaba, pois rebaixaba. Pero se la vía que podía tirar, claro... Pois, Monse, tes que ler a Huidobro. Eu, que será a Huidobro? Agora, como facía estas cousas? Por eso, esa Luisa máis accesible, cunha maior presenza do popular, eu non a sinto nos seus textos. Non a sinto. Quizáis porque, ás veces, cando a leo, hai algo aí que me fala a ela. Entendan como digo isto, estou perfectamente, sei perfectamente o que digo, pero casi escoito a voz na clase. Cando che quedas, estás moi atenta e estás aí Pero porque creo que hai unha cosa importante en Luisa que é importante transmitila agora, non? Que ela sempre estivo estudando os anteriores e as anteriores para logo ela evolucionar e sobre iso traballar e facer porque agora hai unha tendencia tamén como que iso é moi antigo, iso xa moi antigo, como xa pensou 20 anos, non? Pero é moi antigo e pasamos, non? Ela sí que tiña aí un estudio do clásico importante, unha formación clásica non únicamente literaria, non? Claro, pero que lle deu pé a escribir o que escribiu, non?
abstracto. E esa idea é elaborado, importante non? transmitila hoxe, non? Incluso moito interese por materias que non se asocian tanto pois o mundo das letras como as matemáticas que aparecen nalgúns dos seus títulos, non? Unha ecuación teatral, teoría de xogos, e logo un gusto pola filosofía tremendo que ás veces fai que cando a leas pois sexa un pouco escura, non? Pensar é escuro, diela. Nos, cando fixemos a mediación de Luisa, fixémoslo entre todos os departamentos e foi un proceso chulísimo que non sei se volverei ter a sorte de vivir, pero falabas de Cunqueiro, por exemplo, axudou o noso profesor de matemáticas explicando Fermat e tal, entón éche moito máis fácil cando traballas cos compañeros o de clásicas, explicounos Serina de Telo, Safo, e entón foi un proxecto moi completo, non? É que claro, nos, perdón, Chus, cando eu contaba antes que íamos ler a biblioteca, líamola individualmente e as agochadas, porque tampouco querías que souberan que eras tan friki que te ibas ler a túa profe a biblioteca. A ver, hai que... Tan pelota, Claro, era como... A ver, de... claro, nos enterámonos, Luisa escribe, xa lle víamos algo raro. Venga, imos ler, non? Era un proceso solitario, no que se vía que non mediado, esa é a clave, no que se vía que ela tiña experiencia era mediando, pero mediaba para quen quería e como quería, nos, claro. Ai, que dobro! Claro, obrigábanos a, como daba como tiróns así de, ti podes, veña, non, veña. Ou a min, por exemplo, acórdome que lendo Os camiños da vida de Otero Pedrallo, que estaba no programa de literatura galega de COUT, díxome, eu creo que ti deberías ler un anaco da historia de Galicia de Otero. Claro, cando collín aquelo, foi como, para que? Porque empeza co señor Fidalgo paseando polos camiños e demais, entón, como usa termos xeográficos para que comparase o que aparece aí coa faceta de historiador xeógrafo de Otero, pero claro, a ver, 16 anos. Bueno, confiaba en ti. Sí, o seu xeito, pero sí, sen dúbidas. Unha pregunta, por exemplo, que comentabas ti de, bueno, todas, de que non había material para traballar, pero eso, por exemplo, pode ser tamén porque se considera no tempo que aínda é demasiado reciente. Estábamos intentando escapar todas desa pregunta. Podes meter o dedo na chapa. Ou porque era a persona, bueno, eso que estamos tamén, non vendo aquí, igual molestan algúns momentos, o sea... Chus, dalle que ti és máis diplomática. Bueno, digo que ver en este caso morrer é malo, hai que deixar as cousiñas ben, aí quedaron clasificadas. O problema foi coa xestión do legado, co momento no que quixemos acceder a ese legado que estaba custodiado nunha institución pública nun primeiro momento, no Centro Ramón Piñeiro, fora depositado ali, que despois foi recuperado pola familia cos seus criterios para xestionalo. Claro, ese proceso coincidiu co momento no que estábamos empezando a escribir sobre Luisa Villalta para as letras galegas. E iso fixo que fose un material inaccesible para nós. Creo que se pode dicir que o único acceso que tivemos foi a obra editada e a obra que uns anos antes compilara Armando Requeixo, Pensar é escuro, a súa obra que el considerou poesía completa e máis nada. Estaban os de ACAP, pero eran moi difíciles porque xa non estaban reeditados. Nós porque os tiñamos de cando foramos no Monte, pero xa non había forma de conseguir o teatro, nin... Pero iso ainda pode solventarse fotocopiando, escaneando, pero o non poder acceder a material fotográfico, resultou problemático. Creo que nos deixou unha sensación de insatisfacción e de dúbida, é dicir, a Luisa Villalta que nos estudamos
realmente é toda Luisa Villalta, non sei se compartides. Son unha cousiña. De feito, a poesía tampouco está completa, porque se sabe que hai poemarios Dispersos, inéditos e hai xente que non é ela que o ten. Que pasa que, bueno, aí xogan moitos motivos, non? É como epistolario, eu son un afán dos epistolarios, encántame editalos e encántame lelos. A min encantaríame o epistolario de Luisa, dirán, por cotilla? Non, por cotilla non, porque explica moi ben a súa obra e o sentido dunha obra Vai a casa de Manuel María, que están levantando as cartas de Luisa. Sí. Ah, vale, na casa Manuel María levantei as de Manuel María e Neira Vilas por outra cousa, porque se lles interesa isto, a Fundación Manuel María está perfectamente ordeada, clasificada e ten unha correspondencia con media Galiza e media América. Entón, É que se algo se aprende deste ano de Luisa Villalta, creo que como autoras e autores, todas as autoras e autores, é que claro, nunca sabes cando vas morrer. E pode acontecer que, claro, que... É como dichus, é malo, É malo, é malo. A ver, Entón, é malo, hai ten os seus vantaxes e os seus inconvenientes, pero... Hai que, sí, depende onde te atopes nese momento da tua vida, pero para... Sí. Pero hai aí algo que para eso están as notarías e pensar a quen se lle deixa o legado e que queres facer no futuro con ese legado teu, non? Que bueno, que como vamos vivindo, vamos deixando, porque creemos que nunca nos vai a acontecer, pero logo certo é que ao mellor pois resulta que bueno, pois que as persoas que reciben ese legado non saben moi ben que facer con el, non o entenden, ou non opinan como opinas ti, ou... Bueno, hai moitísimas circunstancias, entonces, é algo que eu creo que do ano Luisa todas pensamos, outra cosa que logo fagamos, ¿no? Eso xa veremos, pero desde logo sí que se debería de facer, porque se non corre en peligro. O caso de Manuel Mariano, porque aí estaba a Saleta, e entón, bueno, pois houve unha labor de fundación importante, claro. Tamén, eu dicía, a ver, morrer é fastidiado, pero tamén morrer así de maneira tempera, claro, pensada, non? É dicir, non creo que Luisa Villalta pensase, non, a súa morte naquel momento. Claro. Non, evidentemente, non pensamos neso, pero quizá este ano Luisa sí nos poda servir para pensar que, evidentemente... Perdón, algo que se editou como un poemario, as palabras ingrávidas, que foron versos que la foi anotando nun calendario de mesa. Claro, eu penso, evidentemente a ninguén lle interesa as miñas axendas, pero se morro e lle interesasen a alguén, me daría moitísimo pudor ver iso publicado. E outras cousas que están máis acabadas non foron publicadas, entón aí temos un remisido... Que eses poemas nunca deberon de ser publicados, porque... Filipa Llarés argumentou na súa presentación. Sí, nunca deberían de estar publicados, porque eran... Claro, sí, pero non deberían de estar porque eran anotacións que la foi collendo nos almanaques e tal, nun almanaque da librería portuguesa. Ahora non me sabe o nome, non sei se vos lembrades. E si, era unha librería portuguesa, pero non me sabe o nome. Asirio de Albín. Efectivamente, e entón aí va facendo, pero claro, son poemas... non son poemas rematados, non? E que ao mellor Luisa, pois, algún deles, ao mellor hasta o desbotaría. Non, o que dixo Filipa Llarés, é dicir, Luisa non escolleu ese título, Luisa non organizou os poemas, polo tanto non é un poemario de Luisa. Non, para nada. E ao mellor algúns deles, pois non querían nin que saísen así. Entón, sí que hai un... Claro, un debate tamén interesante sobre o que é publicable e o que non, en que medida estamos legitimadas para publicar textos privados. E tamén para min abre a nivel de institucións, non? En que medida as institucións públicas non deberán actuar con respecto a legado, sí. Sí, por suposto. O que estáis a dicir, cando unha persoa, os investigadores non podades acceder a
Non sempre. Sí, Non sempre é así. Sempre así. Non é o máis Este ano habitual. foi especialmente duro nese sentido. Entón, por que foi neste ano? Por que esta figura tivo tanto problema? Porque eu, vamos, Bueno, agora non me toca a mí. Creo que o mellor se resume nunha xestión moi complexa, vou dicir, por parte da familia e por parte dunha institución pública que debería favorecer o acceso a eses materiais e non se favorece. entón non faría falta unha figura, non sei, o mellor institucional, que soubera o que facer un pouco, o sea, por que dicir, non quero que poñer en acceso a obra desta persoa. Es que non sei por que, es que me É sorprende. que nos están grabando. Contamos cho despois. Ao mellor a todo o mundo lle gustaría que estudaran a súa obra, non? Entón os familiares din, non, isto non. E ademais en unha institución como Ramón Piñeiro, que fora tan problemática o acceso e que a familia tuviera. Sí, pero mira, como te contaban as compañeros. No, pero é dicir, o que tiña, a ver, porque as cousas tamén teñen que dar claras, o que tiña o Centro de Estudios Ramón Piñeiro tiña porque ese legado lle pasou a familia, ao Centro de Estudios depositouno ali. Logo, o problema foi que estaba depositado ali e como acceder a él. Non? De feito, bueno, claro, aí está, por eso Chu remarca a palabra pública, é dicir, é unha institución pública, por lo tanto, todas as persoas teríamos que ter dereito a poder acceder. Cando chamabas, eu chamei, un ano e pico antes de que se concederan as letras a Luisa e dixeronme que non estaba digitalizado. E xa levaba ali tempo o legado, non? Entón, bueno. Creo que esos legados fanse con unhas directrices, non? De que facer coa obra, ou simplemente se deixan e xa está. Pero que Luisa morreu sen esperar morrer. Morreu, de feito, dixo ao seu compañeiro, tiñan unha cea e tal, e dixo ao seu compañeiro, vai ti só, que eu durmo hoxe un anaco e xa me recupero. Pero non se recuperou, é dicir, non fixo as directrices, é algo que estaban dicindo agora. Temos que pensar nisso. Moito atención, porque claro, pero mira, un exemplo, eu agora espero que non, por Dios, non quero morrer, pero imagínate que che deixo a miña obra, que fas con ela? Asesoraríame o que debo facer. Pero non a coñeces, ti confías noutras persoas e confías que esas persoas das institucións públicas saiban que facer. Neste caso, tomáronse unhas decisións erradas e a familia puido asesorarse? Si, puido tomar... Escoitou, pois iso, quen estivo aí nese momento... Faime reflexionar. E logo non esquezamos que detrás de todas as institucións públicas, cada 4 anos hai unha ideoloxía política. Ou cada 16, depende do tempo que leve. Cada 24. Claro, cada 24. Entón, eso tamén é un problema, porque, quero dicir, non descubrimos nada da ideoloxía política de Luisa Villalta, quero dicir, porque ela mesma nos seus artigos, en todo, é dicir, ela era militante do Bloque Nacionalista Galego, aí está o carné, quero dicir, non estamos descubrindo nada que sexa un misterio, pero logo as institucións públicas pois están eso, pois 20, 30 anos en mans de unha ideoloxía ou de outra, e entón, claro, son públicas, sí, pero detrás hai persoas con unha ideoloxía política. Tamén creo, e ao mellor estou xa falando, non quero meterme moito en camisas de 11 varas porque é doloroso incluso, pero tamén creo que a xente que está máis preto de ti debese respectar as túas ideas. Sí. Eu, de feito, aproveitei para ameazar aos meus herdeiros, dixen que como acabe nun acto da xunta, que lles aparezo ali ca Santa Compaña e a mando. Bueno, muller, pero cando morras malo será que non mudemos, non? Mira, nunca se sabe, as ameazas hai que deixalas por escrito, é o que nos dicía aquí a compañeira. Claro. Hai que ir poñendo directrices. O mesmo pasou co tema editorial, que aludiu antes Beatriz a él, tamén por facer un pouco de publicity do noso volume, verdade? Nesa introdución do volume falamos diso, de
da total deslocalización editorial de Luisa Villalta e de outra cousa, que ela non escribía normativa oficial e sobre iso argumentaba en clase horas e horas e horas. Escribían mínimos e as escollas editoriais que facía que non estaban dentro do sistema tiñan que ver con iso tamén. Pero todo eso está esvaído, iba a decir elegantemente, pero eso xa non o sei, está esvaído. Claro, é respetar, e que haxa xente que respete como pensabas, como actuabas, como... Entón, e ás veces tamén o propio descoñecemento da familia, porque tampouco temos que partir da base de que a familia dun autor ou dunha autora é partícipe da súa, do seu traballo ao longo da súa vida, curta ou menos ou máis curta, non? Pois ás veces hai familias que non están informadas ou que non teñen maior interés polas razóns que sexa. Perdón, do traballo non, pero das túas ideas eu creo que sí. Non, falaba do traballo. Claro, porque aí eu me entra como un beso por dentro de... No. Eso pasou na última presentación do Papagayo de Maribel Longueira. Apareceu ali un cargo bastante noviño do PP, co que houve un debate público, dice, non estou desvendando nada que non fose público, e que reivindicou a figura de Luisa Villalta, e alguén lle contestou e lle dixo, como? Pero si ten artigos publicados en contra da xestión de Fraga e tal e cual. Pois ata iso, reivindicaron a súa figura. Mesmo hai fotografías dela tirando para o local, non? En Sada, que nos gustan, entendan a ironía moito as mocións de censura, nela en manifestación sacando a rúa a rapazada do instituto. Entón non é algo que esteamos interpretando, é que hai imaxes. É un carné dun partido político moi claro. O que se pode estar de acordo ou non, que non imos a entrar niso, non? Pero o que sí é respetar, pois podía ter o carné, pois eso, evidentemente non tería escrito que ten escrito, pero se fora do Partido Popular, pois sería do Partido Popular, pero non, era do BNG e escribía o que escribía, e aí estaba. E entón, eso hai que respetalo, e non se respetou. Pero, bueno, a ver, queda dito. Queda dito e queda sabido, queda sabido a cuestión dos legados, que é moi dos legados, que é moi importante, complexo, pero ten detrás, pero importante. Pero é unha cuestión importante. Tamén queremos dicir que é unha anomalía case, non? É dicir, o que aconteceu este ano foi bastante singular, non é a tendencia, non? Non. Si chega a ser a tendencia. Aí estaba. Non escribe ninguén mal. Acabaron os seus libros das letras galegas, pero vamos, porque era Luisa. E foi un veña pa diante, que a min insisto, a parte que me parece máis fermosa de todo isto, non? Esa comunidade que se montou de imos... E que estaría ben continuar, non? Porque, por exemplo, antes ia dicir así brevemente, cando falaba desde a Luisa abstracta, crítica, non doada, os seus textos de prensa, os seus textos de a pé, de rúa, os seus manifestos, ese era o libro das columnas. Maravilloso. É un libro... No seu momento foi un libro importante, non? Un libro de cabeceira case para moitas persoas. Aí sí que son textos asequibles, son textos ideolóxicamente moi claros, textos moi valentes, e creo que compilar toda esa obra dispersa, que aínda está sen facer, sería unha tarefa pendente, non? En feito, as crianzas quedan fascinadas, non? De como hai unha columna que fala de Palestina, pero si está pasando agora, non? Claro, quedan... É a primeira vez que teñen unha autora que é moi próxima, porque fala de cosas que lles preocupan hoxe en día, non? E o último artigo do libro das columnas é cultura, culturismo e cultureta. Aí o deixo escrito hai 20 anos. Cultura, culturismo e cultureta.
O sea, que bueno, que teña unha visión moi... Ou estes debíades empezar a preguntar, que aquí preguntámonos entre nós, e facemos todo entre nós. Tedes alguna pregunta? Non podo quedar Se queda unha vez, o que queda vamos votar aquí. Bueno, eu vos preguntaría, bueno, aparte de agradecervos, por suposto, que poder contar con vos, despois, pues, todo o que saiu aquí, ¿no? Que todas as persoas temos luces e sombras, entonces, a veces, bueno, se por un lado se idealizan as figuras, hai outra versión das persoas que igual están máis cerca, o uso que a veces se hace das figuras por distintas ideoloxías, pero bueno, a pesar de todo eso, nos que queremos aquí reivindicar a figura, tamén me gustaría que vos, que tamén nos trasladaches esa paixón por Luisa Villalta, que destacaríades dela, a cada unha de vos? Por que esa paixón? Ai, a mí faime moi feliz ler a Villalta, porque disfruto moitísimo como filóloga galega, pois eso, das chaves do tempo, de facer esa viaxe con ela e dicir, hostia, como foi capaz. Como escritora aprendes todos os días. Sou moi friki de ir eu fago o proceso inverso, leo a Luisa e vou para atrás. Ela meteo no poema, non? E eu quero saber de onde ven ela. Pois de repente ler un poema, encontrar a Erina de Telos e dicir, quen é Erina de Telos? E de repente ves que estaba na escola de Safo, que Safo inventou unha notación musical. Iso, wow, onde foi esta muller? Canto sabía? E porque morreu non, porque senón aquilo é enciclopédico. A min dame moita felicidade, Luisa. Laura? Eu admiro moito o que non ten medo do que fai, de non facer as cousas nin por complacer, sempre desde o respeto e con unha forma tan... é respetuosa pero reivindicativa. Entonces eu como que admiro toda aquela figura, en este caso como fai Luisa, que non ten medo por expresar o que ela realmente pensa e tirar para diante con eso. Eu creo que xa o dixen ao principio, bueno, aparte de que efectivamente é unha felicidade ler a Luisa, para min, como este libro deu unha oportunidade de, non de lelo todo, porque non podemos lelo todo, por desgracia, pero de cousas que non lera, dunha coherencia que non... que creo que é moi difícil. A coherencia é moi difícil, per se. É dicir, ser coherentes é moi difícil. E eu creo que Luisa, a súa obra e a súa vida teñen unha coherencia que a mí pareceme moi, moi difícil. Porque ser coherente é unha loita diaria, non? Bueno, si queres ser coherente, claro. E eu creo que ela, se non o conseguiu, case que conseguiu. E a min iso gustame moito, ir lendo a súa obra e ir relacionándoa, non? E falabas do libro das columnas que, bueno, eso, é un libro que a define moi ben nesa coherencia, así o que era con ese compromiso, como di Laura. A min a súa faceta como escritora interésame moito, porque como me preguntaba antes Eli, posiblemente hai unha Villalta que redescubrín este ano, lle recomendo moitísimo. De toda a obra de Luisa, a min o que máis me gusta é Papagaio, porque creo que hai que ser moi valente para darlle voz a mulleres prostituídas, non hoxe, é que o fixo hai 20 anos, entón é increíble. Pero se algo me quedo con ela é o de ser unha incitadora á rebeldía. Eu creo que hai que reivindicar ademais, pois, a función docente que tivo, porque parece que cando as autoras e os autores son profesores e que o son porque, pobriño, tiña que ganar os cartos. Non, a ela era unha profesora que lle gustaba moito o seu traballo, eso se vía, e ese facernos pensar é algo que non ten prezo porque os manuais non che dan. Entón quedo con iso. Bueno, podería identificarme con calquera das razóns que se dixeron, pero a min creo que porque me incomoda, porque, bueno, enténdaseme, porque me fai, porque me interpela, e porque me fai sair da zona de confort, e porque me fai que a lectura me resulte difícil, complexa,
creo que iso é o que me atrapa da lectura de Luisa Villalta, que o mellor non está entre as miñas escollas ou non estivo nas miñas escollas de cabeceira ou nas miñas estéticas, pero que sempre me obriga a reler, a repensar, non? Creo que a principal para min característica, o principal atractivo da súa escritura, fuxida da simplicidade, aínda que queira ser aparentemente simple. Ben, isto non ten nada que ver coa parte máis cultural ou culturalista desta tal, pero hai unha cosa persoal de Luisa que unha sombra, que a min me gusta precisamente. Son coñecida na literatura galega por ter un pequeno problema cas rotondas. E son bastante vacilable co tema das rotondas. Pois a Luisa Villalta tampouco lle gustaban as rotondas e dedicaronlle as letras, así que hai futuro. Bueno, pues si vos parece, bueno, non sei se queredes preguntar algo ou comentar algo. Aproveitade que non nos volvedes ver xuntas moito tempo. Malo será. Ela estará perdida nunha rotonda. Sabes que desde que me dixestes eso síntome mellor comigo mesmo que tomar o coche? É Luis. Porque eu conduzco fatal e toda a miña familia únicamente ten en conta e digo, bueno, Luisa Villalta tampouco, vale? Xente creativa, non sabe conducir ben. Me apunto. Se non me permites, non sei cal é o teu problema coas rotondas, pero comparto che o consexo do meu pai que son para pensar, pásate por dicir as netas. O meu problema coas rotondas é que cheguei a perderme nunha rotonda dunha saída. E o peor de todo é que a miña compañera de viaxe normalmente é Bea e vai no contando por aí. E que ter unha única saída non sempre é o mellor, non? Non, Está claro que non, pero ves, máis. mira, hai xente que lle encontrou solución. O de ser para pensar, mira, xa temos outra máis. Bueno, pues nada, agradecer, por suposto, a elas que nos acompañaran nesa xornada, agradecemos a vos que viñerades